Pois arrancamos. Benvidos e benvidas a esta sesión plenaria, a número 5 xa deste 2021, neste caso a sesión ordinaria do mes de abril. Vou aproveitar para informar a veciñanza, os veciños e veciñas que seguramente nos estén vendo a través das redes sociais e tamén ao Partido Popular, sei que están informados de que Salceda vai pasar a partir de hoxe, nas 12 da noite, a nivel alto de restriccións COVID. Teño que decir que levamos 3 días con 18 casos, todos eles localizados e a todo agora controlados, 5 nunha mesma unidade familiar, 3 no CEP Altamira e un número de 5 persoas que proveñen dunha empresa de Porriño e, ademais, onde se efectuou un cribado hai uns días. Creo e considero necesario decir isto, porque, a veces a información chega sesgada e é o noso deber informar e aclarar, e, ademais, estes niveis mídense moitas veces pola incidencia, son cálculos matemáticos. Eu recibín a chamada do Sergas, de Xavier, o xerente, para informarme deste paso de nivel alto de Salceda de Caselas. Se ben é certo que o martes habrá de novo comité sanitario, agardamos que nos volvamos a situar no nivel que estábamos ata agora e que iso non supoña un impedimento para a hostelería. A nosa hostelería, por sorte, non tivo demasiadas restriccións ata agora, pero, dende logo, tendo este número de casos e estando controlados, creemos que non sería necesario estar en nivel alto. En todo caso, respeto máximo, cumprimento máximo das medidas e colaboración absoluta, como dende un comezo, co Sergas, e seguiremos vos informando os vindeiros días. Son moitos os puntos desta convocatoria, moitísimos. Se nos ceñimos o tempo, igual acabamos antes das 12, o galla que así sexa, e tamén será exemplificante pola nosa banda. Isto non quere decir que eu para nada vos restrinxa o voso tempo de fiscalización, de tempo de debate, pero sí que agradecería ceñirse ao máximo os tempos do regulamento. E xa, sin demorar máis, se vos parece, damos comezo esta sesión plenaria co primeiro punto dos asuntos da convocatoria, na parte resolutiva, a aprobación da acta da sesión anterior, un pleno celebrado o 25 de febreiro do 2021, no que asistiron Alejandro, Ana Cristina, Joaquín, Lucía, Miguel, Noelia, Primitivo, Rubén, Santiago, Verónica, Ángela e Ángela Valcárcel. Algunha apreciación sobre a acta, Santi? Boas tardes, noites a todos os membros da corporación, así como os veciños que nos están escoitando e vendo. Quero aproveitar para disculpar a compañeira Ángela, que, por sorte, está nun proceso que, se todo vai ben, nos vindeiros días, semanas, traerá un novo salcedense e, polo tanto, desde aquí, darlle o noso ánimo, darlle o noso apoio e que estea tranquila, que seguro que todo saldrá ben, e, polo tanto, a disculpa que quero facer no nome deste grupo. Moitas gracias. Perfecto, eu creo que nos sumamos todos a esos parabéns, que se coide moito, seguro que nos está seguindo. Ángela, que todo vaya ben. E con respecto a actas, se tedes algunha apreciación, Verónica. Boa tarde a todas e a todos, a corporación e a veciñanza que nos sigue dende as casas. Eu tamén me sumo como o compañeiro Santi e a alcaldesa a que todo saia ben por parte da compañeira da corporación Ángela. En canto a acta, quería facer unha apreciación na páxina 9, na miña intervención, creo que quedou unha frase así sin completar, incluímos por primeira vez, que era un compromiso electoral, incluímos por primeira vez as traídas. Quedou a frase aí sin rematar, se pode ter en conta e nada máis. Na páxina 9, na intervención miña, no meu primeiro párrafo de intervención, ao final do párrafo, incluímos por primeira vez, que era un compromiso electoral, pero non sacaba a frase de que é o que incluímos as traídas por primeira vez.
Nada máis. Gracias. Diante, Joaquín. Boas noites. Na páxina 24, no segundo párrafo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na sétima línea, hai un punto, realmente é unha interrogación, pon que pasa co cumprimento e que pasa co incumprimento. Algunha cuestión máis? Eu, Berta, na páxina 64, no terceiro, o final da frase repítese, aínda que rematei dicindo que queda moito por facer. Repítese 2 veces, eliminar solo unha delas. Se non hai máis apreciacións, votamos. Votos a favor da acta. Unanimidade. Punto 2, expediente 755/2021, recoñecemento extrajudicial de crédito número 2/2021, que defenderá a compañeira Lucía, responsable de Facenda. Ben, boas tardes a todos, a todas, concelleiros, concelleiras, aos veciños que nos siguen nas súas casas a través das pantallas, esta vez sin incidencia ningunha técnica. E, como sempre, arrancamos o pleno co contido, coa parte económica. Recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2021. Este é o segundo recoñecemento extrajudicial de crédito que se vai a cargar ao orzamento do exercicio 2021. E recordamos que o recoñecemento extrajudicial de crédito é unha figura legal, regulada e habitual, alo menos unha vez ao ano, todos os concellos temos que facer uso desta figura, que o que permite é pagar facturas de un exercicio con cargo ao outro, o seguinte ou máis adiante. Na maior parte dos casos suele ser por facturas que, cando son presentadas, non teñen crédito en ese momento, e outras veces é por presentación extemporánea. Se se presenta unha factura de servicios do exercicio anterior, pois, aínda que teña crédito nese momento, non se pode tampouco aprobar se non é a través do recoñecemento extrajudicial de crédito e da aprobación plenaria desas facturas. En este caso, o importe do REC ascende a 529.129,08 euros e dividimos en 3 grupos de gasto estes 500.000 euros. Por unha banda, facturas de gasto corrente registradas nos meses de xaneiro, febreiro, marzo e incluso creo que hai algunha de abril, que corresponden a servicios do exercicio anterior e que teñen data de facturación do exercicio anterior e, polo tanto, non poden ser imputadas a este orzamento. Ascende a relación a un total de 236.938,72 e se anexa no expediente o listado de facturas. Son en torno a unhas 400 facturas e, pois nelas hai gastos de electricidade, de gasoil, de limpeza, de mantementos varios. Por outro lado, temos gasto de inversión, 220.686,36 euros de gastos de inversión que no seu momento non tiñan partida e que a día de hoxe, e unha vez que temos o orzamento aprobado e estaban contemplados estes gastos no orzamento que aprobamos, polo tanto, se poden aprobar. Hei de decir que na comisión se detectou un erro na relación de facturas de inversión, faltaba un pequeno grupo de facturas por incluir e habíanse incluído 2 por error. Polo tanto, se fixo por parte de intervención modificación do anexo, do listado de facturas, se fixo un informe rectificativo e se modificou a proposta para poñer o importe correspondente, xa que na proposta inicial tiñamos 485.000, creo recordar, e son en total 529. E, por último, temos tamén unha serie de gastos que non son, en realidade, facturas,
son os gastos as liquidacións do Consorcio Galego de Igualdade, o que pagamos pola Galiña Azul, uns gastos que lle temos que pagar a Comunidade de Montes de Entenza polos gastos que xera a aula de infantil que está no seu edificio, a cuota de comunidade de propietarios do piso que somos propietarios na Rúa Argentina e as achegas ao transporte metropolitano. Con estes gastos, o problema foi administrativo. No momento que se implantou a facturación electrónica, dende o FACE xa as facturas pasan directamente ao programa de contabilidade e este tipo de gastos non son factura propiamente, é un rexistro e ao final, entre a falta de personal e o que non entraron na contabilidade, se foron traspapelando. E agora que xa empezamos a ter certa estabilidade e a poñer as cousas ao día, traemos estes pagos, que, como digo, igual que a inversión, xa estaban contemplados no orzamento. Polo tanto, solo o gasto corrente sería para cargar que depende do seguinte punto que despois explicaremos. Todas elas son facturas de traballos realizados, obras feitas, servicios prestados. Todas elas teñen a conformidade dos concelleiros correspondente e é a nosa obriga, como Concello, pagarlle aos proveedores polos traballos feitos, polos servicios prestados. E, en canto á primeira quenda e como resumen do que hai no expediente, isto é todo. Quendas de palabras. A primeira, Partido Popular. Joaquín, 5 minutos. Ben, boas noites. A verdade que si estamos ante unha figura legal regulada, como di a Concelleira de Área, pero tamén estamos ante unha figura excepcional, que eso sí que non o dixo. Legal e regulada, xa sabemos, pero excepcional tamén. Falaba usted das últimas facturas, que esas que entraron, dice usted que non son facturas, pero se non son facturas, como é que se van a pagar entonces? Imagino que habrá que pagar contra a factura. Ben, este segundo reconocimiento extraoficial de crédito, de 529.000 euros, a ver recordar que fai 2 meses exactamente se nos dixo en Comisión Informativa que serían aproximadamente 240.000 euros. Este luns se nos dixo que iban a ser 485.000 euros e agora son 529. Iso dice moito do control que levan vostedes sobre o orzamento. En total, se deixaron sin pagar do ano 2020 €1.952.000 euros. 1.952.000 euros. Un 52% do gasto corrente. É dicir, máis da mitad do gasto corrente xa se vai a consumir co pago destas facturas. Ten unha auténtica barbaridade. Por chamar de unha forma, unha auténtica irresponsabilidade tanto da alcaldesa como do equipo do goberno. Non só é unha barbaridade polo importe, senón tamén pola xestión económica do goberno. Mire, se van ustedes ao informe, que me imagino que irían ao informe de intervención, pois nos dice, leo textual, a maioría das facturas e gastos obxecto de reconocemento extrajudicial que nos ocupan carecen de todo tipo de tramitación administrativa e contable e respecto dos cales non consta a xustificación da súa necesidade, fiscalización e autorización previa do gasto. Isto é grave, moi grave. Seguimos con o informe de intervención, que non é do Partido Popular, de intervención. No presente reconocemento extrajudicial inclúense gastos correspondentes a exercicios anteriores que se imputan ao orzamento 2020, que teñen como causa para a súa imputación ao exercicio correspondente ou ben a presentación extemporánea das facturas que justifican os gastos de que se trata, que non é o caso, na maioría delas, de xeito que non puideron ser imputadas ao exercicio en que se realizaron os gastos, por falta de presentación dos justificantes ou ben por defecto da consignación orzamentaria. Este é o motivo fundamental deste reconocemento extrajudicial. Seguimos co informe de intervención. Advírtese
que a existencia de facturas sin tramitar ata o día da data determina, ademais de todo o anterior, o incumprimento na orden de prelación na tramitación do expediente establecido pola Lei 39/2015, sin que se justifique adecuadamente o motivo da alteración desta prelación. Está dicindo que se va a pagar unhas facturas antes que outras, aínda que entraran con anterioridade. Incumprimento da Lei de Contratos. Fraccionamento das facturas, dos contratos, adjudicados a dedo. Temos facturas sin pagar do ano 2019. 2019, por aproximadamente 40.000 euros. Algúnas teñen 2 anos e 2 meses. 2 anos e 2 meses. Nadie dice cumplir cos 30 días. Sabemos que é complicado, todo o mundo sabemos que é complicado cumplir cos 30 días que marca a lei. Pero, oiga, 2 anos e 2 meses, creo que é máis que suficiente. 78.000 euros dese importe son facturas de máis de un ano. 78.000 euros. Despois, ustedes son os que defenden o servicio público. Pois mire, privatización do servicio, recollida do lixo. Son recollida do lixo, temos un camión do Concello e o personal son dunha empresa externa que factura mensualmente, aquí temos unha factura en concreto de decembro por 6.930 euros, non sabemos se é todo o mes, parte porque non especifica así na factura, unha empresa externa que anda co camión do Concello, a recollida do lixo. Curioso tamén que a empresa tamén presta outros servicios de limpieza, pois a empresa teña o domicilio social en Cantabria, onde foron ustedes a buscar unha empresa con domicilio social en Cantabria. Outras empresas tamén que prestan o servicio de limpieza, de Silleda. Non habrá en Salceda ou alrededores empresas que podan facer ese servicio. Pois non, hai que ir a Silleda. Isto chámase apoio ás empresas e comercio local. Outra forma de xestionar o orzamento. Miren, se vai pagar unha factura, que o concepto que pon, non sabemos ben onde está localizada, creemos que na Plaza de Devesa, se vai pagar unha factura, reforma marquesina de autobuses. Creemos que na Plaza de Devesa. Ben, fai 2 anos, esta marquesina valeu 7.500 euros. Se vai a pagar agora facturas de reforma, 10.400 euros. Iso era que nos valeu esa marquesina en concreto da Devesa, corríxeme se non é aí, pero na factura como non o pon, queremos que é esa. Vai valer esa marquesina 18.000 euros. 18.000 euros. De verdade que estes... E nós non estamos criticando que o traballo este mal feito, nin que non haxa que pagar a empresa. Ojo, a empresa claro que hai que pagarlle, pero o problema non é da empresa, o problema é de ustedes, non é da empresa. O problema é de ustedes, encargar traballos ás sabendas que non os poden pagar. E se hai que reformala, se reforma. Pero, oiga, 18.000 euros unha marquesina. Eso que levaba instalada 2 anos aproximadamente como moito. Remato xa, señora alcaldesa. Remato. Eu só quería preguntar se de verdade esta é outra forma de gobernar que teñen ustedes ou que dicían ustedes ou é o que iban a cambiar as cousas casi mellor que estuveran como estaba antes, porque de Guatemala a Guatepeor. Nada máis, alcaldesa, gracias. 6 minutos. Joaquín, Verónica, os teus 5 minutos. Faime gracia. Hasta ahora non lle gustou nunca o goberno anterior, nin os que había de BNG-PSOE, nin os que había de PSOE non adscritos, nin o que gobernaron Movemento Salceda en solitario, non lle gustaba ningún. Pero agora hasta lle gustan. A verdade é que a veces xa me perdo co seu criterio de decir que goberno fai ben e que goberno fai mal. O de sempre, pau nas rodas para que este goberno non poida facer nada e non facemos nunca ningunha cousa ben según o Partido Popular. Ben, o tema que nos ciñe, xa a compañeira que defende que leva facenda explicou as distintas
partidas que forman o recoñecemento extrajudicial de crédito este número 2 do 2021 que traemos. Eu simplemente repetir que é unha figura que está permitida, como ben dixo tanto a compañeira de Facenda como o compañeiro do Partido Popular. En canto ao tema de se hai contrafacturas ou non hai contrafacturas, ahora lle explicará a compañeira, pero entendo que o compañeiro do Partido Popular e cos coñecementos que ten ademais ele en materia económica entenderá que a intervención non deixaría pagar unha factura que non fose posible pagar. Digo eu, os gastos están recoñecidos dunha maneira ou doutra, pero están recoñecidos e habrá que pagalos igual co resto. En canto a se lle propuso ou non a limpeza estas máis extras que estamos poñendo, que limpieza e desinfección, volvo a repetir, que cae todo no mesmo caixón, pero que a Xunta de Galicia nos obliga a facer, por exemplo, nos colexios e demais. Decir que en ocasión se lle propuso ás empresas de Salceda, algunhas, e por limitacións tanto no seu persoal como nas características da limpeza e desinfección que a Xunta de Galicia nos obligaba a facer, nos dixo que non, ou nos dixeron que non. Co cal, eu creo que debería o compañeiro do Partido Popular informarse, porque a veces sí que se lle fai a proposta ás empresas de aquí, pero xa sea polas súas características ou polo que nos exixe, pois nesta condición neste tempo de pandemia, tanto a limpieza como a desinfección, pois receitan facelo. Eu simplemente, creo que a compañeira defendeu perfectamente o tema, simplemente salientar tamén pois a excepcionalidade e o aumento de gasto que se nos dá por o tema da pandemia, que levamos máis de un ano en pandemia e estamos recollendo custos e gastos e incrementando servicios que son totalmente necesarios e que este Concello non vai a deixar de facelos, porque estamos convencidos que son necesarios e que alguén ten que facelos, pero en moitas ocasións gastos que non nos corresponden, que lle corresponden a outras administracións e que temos que seguir asumindo nós. Co cual, despois, eses gastos, por suposto, hai que pagalos. E iso, unha parte diso, é o que traemos hoxe aquí. Nada máis. Eu creo que non vai moi ben hoxe. Non vos preocupedes, chegoume. É que antes me estaba indicando Santi que pasaba algo, xusto cando mirei eu vin que estaba ben e non entendía. Sí. Non, eu creo que o marcar un minuto menos. Vale. Cando... Vale. Ou sexa que Joaquín falou 7. Que benévola fun. Non, porque resulta que marca un menos. Bueno, estaremos atentos. Tampouco pasa nada, iso non vai ser problema. Comezamos a segunda quenda de 3 minutos, Lucía. Vale, pois nada, a segunda quenda, o mellor nin siquiera me fan falta os 3 minutos. Creo que estamos de acordo en que todo o que hai en esta relación son gastos que son necesarios e sí que son, dixo o compañeiro Joaquín que non era o caso, sí que nesta ocasión todo o gasto corrente sí que é o caso. Son facturas que se presentaron fora do ano no que correspondería pagalas. Todo o anterior xa se truxo no primer REC, excepto a inversión. Pero en número de as facturas de gasto corrente son as registradas en xaneiro, febreiro, marzo e abril. Por lo tanto, as facturas son por presentación extemporánea, porque se presentan no exercicio 2021 e corresponden a traballos do 20 e igual algunha creo que hai do 19 tamén. En canto a figura legal, regulada, e vostede dice excepcional, e eu digo habitual, depende da perspectiva do tempo coa que miremos, claro. Unha vez ao ano, 2 mínimo, en todos os concellos se trae un recoñecemento extrajudicial de crédito. Se o vemos coa perspectiva de ano, é habitual. Un ao ano mínimo hai. Se o vemos coa perspectiva de mes, pois non, claro, non hai un cada mes. Non é ordinario de facelo a diario, pero mínimo un ao ano hai en todos os concellos. Daí que eu digo que é habitual. Depende da perspectiva do tempo coa que se mire. En canto ás facturas, que se non son facturas non se poden pagar, non son facturas, pero son gastos. Non todo o que se paga neste concello son facturas.
Cando chega o pago dos recibos da Seguridade Social non son facturas e hai que pagalos. Bueno, pois hai gastos que se acreditan de outra maneira. A liquidación do transporte metropolitano do que temos que achegar pola nosa participación no transporte metropolitano non é unha factura, é unha carta na que se nos indica canto nos corresponde pagar. O mesmo pasa na comunidade de propietarios. A comunidade de propietarios non nos factura a nosa cuota, nos manda unha carta e nos dice canto é o que temos que pagar. Non sempre teñen que ser facturas. É un documento xustificativo do gasto, pero non ten por que ser factura. E de aí que non entren no programa de contabilidade e durante unha época pois, se estuveron traspapelando este tipo de cuestións. Que na primeira comisión lle dixemos que o REC iba a ser de 180.000 euros, non foi así. Vostede preguntou se sería o único REC. E se lle dixo que, como mínimo, tiña que haber outro co que estaba presupuestado no orzamento, a inversión, que xa sabíamos que íbamos a ter que traela a un segundo recoñecemento cando houvese crédito, cando estuvese aprobado. É evidente que, se aprobamos o REC do que había hasta decembro, iban ter que entrar as facturas de outros meses. E despois, nada, en canto ao incumplimento da lei de contratos, se agarra sempre a iso como un clavo ardendo e sabe perfectamente o que se refire. Por cada gasto que se faga na ferretería, por exemplo, non podemos facer unha proposta da necesidade do gasto de comprar 4 paquetes de tornillos, un decreto de adxudicación dos tornillos e unha retención de crédito. Sería imposible traballar así. De aí o incumplimento da lei de contratos, pero sabe perfectamente o que se refire a trámites menores. E nada, e en canto a, as empresas, pois como xa lle dixo Verónica, se contratan as que prestan o servicio e moitas veces non son as de Salceda, non están en disposición de facelo. E nada, creo que nada máis. Moi ben. Joaquín, 3 minutos. Ben, vou comenzar por Lucía. O complemento da lei de contratos, claro que sí que incumple. Se leron ustedes, se leron, me imagino que sí que o leerían, o repasarían, o informe de intervención, o dice claramente. Non foron 180.000 euros que non dixo en comisión que iba a vir este segundo reconocimiento, foron 240.000 euros. Fala usted das facturas, mira, as administracións públicas non emiten facturas na maioría dos casos. Se emiten liquidacións e se paga esa liquidación. Outra cousa son entes privados que teñen que emitir a correspondente factura. O requerimento extraoficial de crédito dice que é habitual. Home, é raro, é certo, é raro que haxa un concello que non teña un requerimento extraoficial de crédito. Oiga, pero que non é habitual é un porte. Porque falamos de 1.952.000 euros, que non son 4 duros. 1.452.000 euros, o 52% do gasto corrente. Se eso lle parece habitual, pois entonces, que será o excepcional? Habrá que preguntarse, que será o excepcional? Das facturas, dicen, as facturas, según pon a base de execución do orzamento, as facturas que entren en xaneiro poden ir perfectamente con cargo ao orzamento do exercicio anterior. Iso pon a base de execución. Se as cambiaron ahora, eu creo que non, que sigue igual. Dice Verónica, goberno, que non me gusta ou que non nos gusta o goberno actual nin o anterior. Pois non, nin o actual nin o anterior. E máis aínda usted, cando se contradice claramente o que dicía antes e o que dicía agora. Xa non só respecto aos recoñecementos, que antes lle parecía unha barbaridade un reconocemento de 640.000 euros, ora é o triple, é o ben normal, aparte de outras centos e centos de contradicións, que se acaldese máis tempo, pois me esplayo nelas, pero como sei que non vai a dar, pois vamos a deixalo por aí para outro pleno. O problema sempre é da Xunta. Vostedes, o sen problema, ten unha queima que a Xunta, você non é responsable de nada. A Xunta, se non é a Xunta, outros organismos, é igual. Oiga, a limpeza do Concello, que na fai? A Xunta, ten que ser a Xunta. A limpeza da Casa Cultura, que na fai? A Xunta. A limpeza das rúas, que na fai?
Tamén as ten que facer a Xunta. Incrementaron os servizos. Xa non gostaría a nós saber cuáles. O que incrementaron foi o gasto. O gasto, e o despilfarro. Ese que incrementaron. E se ve claramente, ano a ano. Se ve claramente. E non estamos falando de unha diferencia de 1.000 ou 2.000 euros. De moita diferencia. Mira, xa do reconocemento do 2020, do 2021, xa temos 300.000 euros. 310.000 euros de incremento do último reconocemento. Facturas, a ustedes se parece ben que haxa facturas despois de 2 anos e 2 meses sin pagar, facturas importantes, estamos falando de cantidades importantes. Se a ustedes se parece normal, esas facturas non é que tuveran defectos, porque a mesma fecha de emisión da factura e a mesma entrada en registro é do 18 de febreiro de 2019. Ya hai varias con esa data. Fecha de emisión en factura, fecha de entrada en registro. Non me digan ustedes que esa factura pois hubo que subsanala ou que sea. Non é o caso este. Non é o caso este. Nada máis, en principio, a nosa posición vai ser na mesma línea que lo vamos facendo anos. Sempre dixemos que unha cantidad razonable é admisible. Falamos sempre de 200, 300.000 euros, é admisible, pero o que non é admisible é 1.952.000 euros. Esa línea a estamos mantendo ano tras ano. Non así ustedes, señoras do Partido Socialista. Gracias, Arrelsa. Verónica, os teus 3 minutos. Bueno, un par de cousiñas simplemente. O que lle comentaba a compañeira Lucía, porque sí que eu que non quero que quede neste pleno nada que diga que pagamos facturas ou un tipo de gastos sin justificar de ninguna maneira, porque non é certo. Se justifican. Eu non sei se o Partido Popular recibiu algunha vez como persona propia ou tal algún seguro a través dunha factura. Eu creo que non. Creo que o mellor simplemente lle dan unha póliza e lle pasan un recibo e iso é un documento acreditativo e justificativo de haber feito un gasto en condicións. O que pasa que, volvo a repetir, non quero que quede no pleno ningunha dúbida de que se pagan gastos sin a correspondente justificación, porque a teñen, vale? Porque a teñen, pero deu non entender, vale? Iso por un lado. Por outro, eu non lle dixen se estaba de acordo ou non, eu que lle dixen en canto a este recoñecemento extrajudicial de crédito que teñan en conta a situación de excepcionalidade na que vivimos, porque é certo, porque tivemos que aumentar servizos e tivemos que aumentar gastos, porque vostede fálame de quen fai a limpieza do Concello. Eu lle podo falar de quen fai a desinfección das 7 aulas das parroquias e da sede do CRA, quen fai a desinfección do CEPA Altamira. Iso todo se incrementou, entre outras cousas. É un montón de gastos para a desinfección de outras instalacións municipais. Iso tamén van dentro do capítulo de limpieza e hai que pagalos. E iso é a situación de excepcionalidade que temos. E por outro lado, sempre deixa outra vez que xa dirá máis adiante no que me contradizo. Só me dixo en toda esta legislatura onde me contradecía. No IBI. E resulta que no pleno anterior lle demostrei con papeles que as cousas que puse que solicitaba no seu día como oposición foi as que se están a facer como goberno. E sempre o deixa para máis para diante. E outra cousa, en canto ao REC, eu volvo a repetir o mismo que nunca me contesta nestes plenos. Se vostedes tuveran responsabilidade de gobernar, pagaríanlle aos proveedores ou deixaríanlle de pagar? Nada máis. As quendas xa remataron, Joaquín, e ademais dinche un poquinho máis de tempo que as compañeiras. Tendrá ocasión noutros puntos e ademais non é a primeira vez que non se ciñe o punto e seguro que ten oportunidade de contestarlle. Antes de ler a proposta da alcaldía deste punto, na súa parte de acordo, eu o que quero decir e quero que quede clariño é que este goberno paga. Existe crédito, e se non existe, vai existir unha vez que aprobemos o segundo punto que aparece hoxe nos asuntos da convocatoria, o suplemento. Os traballos foron realizados, uns traballos que, ademais, son peticións veciñais, que son compromisos moitos deles deste goberno, e, por certo, moitas das peticións son do Partido Popular de Salceda. Digo unha e outra vez,
E, ademais, logo vamos ter oportunidade de comprobalo nos robos. E nas preguntas que moitas veces plantexan aquí. Vostedes tamén solicitan inversións, pero logo hai que pagar. Pedir e exixir está moi ben. Nos gobernamos e xestionamos. Sí, pero claro, logo hai que pagar. Logo hai que pagar. Hombre, 22 anos de concelleiro, Joaquín xa lle debería dar suficientemente experiencia para saber como vai isto e cambiar de cando en cando un pouquiño de discurso. Corríxame, non son 22 anos? Seguro que máis cos que estamos aquí, seguro que... En definitiva, existe crédito, os traballos se fixeron, queremos atender, moitas veces non é posible as peticións dos nosos veciños e veciñas, e nos pagamos. Non sei o que vai facer o Partido Popular, pero se se mantén na mesma línea, me imagino que o que vai facer é votar en contra para que este pago non se realice. Proposta. Proposta da Alcaldía de aprobación de recoñecemento extraxudicial de crédito. Na súa parte de acordo, aprobar o expediente de recoñecemento extraxudicial de crédito número 2/2021, correspondentes aos exercicios anteriores, que se relacionan na relación anexa xunta no expediente 755/2021 e 924/2021, accedendo a un total de 529.129,08 euros aos efectos de dar os mesmos a oportuna aplicación con cargo ao orzamento do exercicio 2021 nesta data, prorrogado do ano 2020, previo levantamento do reparo formulado a efectos pola intervención municipal. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Aproba este recoñecemento de crédito cos votos a favor de Movemento Salceda e Partido Socialista. Punto 3 deste pleno dos asuntos da convocatoria, expediente 845/2021, aprobación de suplemento de crédito número 1/2021, que novamente vai defender a compañeira Lucía, responsable de Facenda. Vale, pois continuamos co contido económico deste pleno e neste caso é a modificación de crédito na modalidade de suplemento. Primeira modificación de crédito do recén estrenado orzamento que aprobamos o pleno do pasado 15 de abril en sesión extraordinaria de plenaria e que está en vigor dende o 22 de abril, data na que se publicou no Boletín Oficial da provincia. Como xa dixen antes, este expediente e o anterior están relacionados e vinculados, de maneira que parte do pagamento efectivo do REC depende da aprobación deste suplemento. Por poñernos en contexto de por que chegamos a este expediente, sabemos todos que por acordo do Consello de Ministros do 6 de outubro se suspenderon as reglas fiscais para os exercicios 2020 e 2021 e isto nos permite certo marxe de maniobra á hora de dispoñer dos nosos recursos, unha cuestión que xa viñamos reivindicando dende hai tempo. A chamada Lei Montoro é un xugo para os concellos, un xugo que nos impide dispoñer dos nosos recursos en función das nosas necesidades, obligando os concellos a ser o peto do Goberno central para que as contas cadren en Europa. É unha lei totalmente inxusta e que o ano pasado, por fin, o Goberno central tivo a ben suspendela polo exercicio 2020 e 2021. O contexto polo que se tomou esa decisión foi a crise que estamos a vivir, pero eu espero que este sea un punto de inflexión e que de aquí en diante se suprima este xugo, como digo, para os concellos. Por unha banda, a suspensión das reglas fiscais e, por outra banda, a liquidación do orzamento do exercicio 2020. Feita a liquidación dentro do período do primer trimestre, o período establecido, obtemos como remanente de tesourería para gastos xerais un importe de 979.994,07 euros. Unha das facultades que nos permite a suspensión das reglas fiscais é a libre disposición do remanente de tesourería e,
co aval de intervención e co visto e bo do órgano de tutela financiera, o que tamén consultamos, pois acordamos suplementar o orzamento en 764.390,09 céntimos. De maneira que unha parte irá para dotar de crédito as partidas do segundo recoñecemento extrajudicial de crédito de gasto corrente, que, como dixen, non estaban contempladas no orzamento, e que ese recoñecemento extrajudicial de crédito non impacte no orzamento e non o merme, e, por outro lado, dotar de 536.436,90 as partidas da vinculación 1-2 na medida na que se cargou o primer recoñecemento extrajudicial de crédito. Creemos que esta é unha boa medida, unha maneira de que o recoñecemento extrajudicial de crédito cause o menos impacto no orzamento e podamos dispoñer del non na súa totalidade, pero sí en boa parte. O expediente ten o informe favorable de intervención, se acompaña o listado das partidas nas que se vai a suplementar crédito en total e tamén separados cales pertencen ao RECUN e cales pertencen ao REU2. E, como digo, ten informe favorable de intervención e o aval de tutela financiera tamén. Joaquín. Ben, se ve que punto tras punto, cando é un tema económico, pois a ineficacia deste goberno sempre apaga a lei Montoro. O problema sempre son do demais. Ora, o goberno, en vez de reconocer erros para ser suaves, pois, non, é do demais. Ben, estamos ante un suplemento de crédito de 764.000 euros que ven a confirmar o que dixo xa este grupo fai 14 días. Eu dixemos que a nivel vinculación 1-2, 3-2 non había crédito suficiente. Presentamos a reclamación correspondente. E fai 14 días a alcaldesa nos desestima esas alegacións dicindo que sí que había crédito suficiente. Ben, pois agora hai que reconocer, despois, insisto, de 14 días, pois que non hai crédito. Por lo tanto, hai que dotar de crédito, de cartos, esa partida. O que dicíamos nós na reclamación quinta, o sea, claramente, se constata que a nivel vinculación 1-2, 3-2 non existe crédito suficiente nas distintas partidas orzamentarias. Eso foi o que nós presentamos a reclamación según, e o motivo de reclamación, según o artículo 170 do texto refundido da Lei de Facendas Locales. E pusemos nesa reclamación varios exemplos. Limpieza viaria, que é vinculación 1-2. Insuficiencia de crédito. E ahora suplementan ustedes. Alumbrado público, outro exemplo que fixemos. Vinculación 1-2. Insuficiencia de crédito. Ahora suplementan crédito. Limpieza, aseos, colexios. Vinculación 3-2. Insuficiencia de crédito. Suplementan. Limpieza e aseo, instalación deportivas. Vinculación 3-2. Insuficiencia de crédito. Ahora suplementan. 14 días desde aquela que desestimaron as reclamacións hasta ahora. 14 días. Dos 764.000 euros, 644 van a vinculación 1-2. 69.000 euros van a vinculación 3-2. O sea, en total, 714.000 euros prácticamente un 90, 85%, 90% a vinculación 1-2, 3-2. Pero non había que estimar a reclamación. A propia alcaldesa, na súa memoria, pois reconoce, e vou ler a memoria da alcaldesa, reconoce que este suplemento reporía o crédito utilizado neste exercicio na vinculación 1-2. Ben, aí na vinculación, se ustedes tamén ven o cadro, pois vemos máis erros, porque hai máis erros, porque como non repasan a documentación que traen ao pleno, pois hai máis erros. Aquí están denominando a 165, 22.100,
que a enerxía eléctrica le están denominando produtos de limpieza e aseo. A 342, 22.700, que é limpieza e aseo, instalacións deportivas, a denominan tributos e entidades locales. Outros erros máis que pleno, pois, veñan ustedes traendo aquí. Se ve, como sempre, non revisan a documentación. Pero sigo dicindo o que dice intervención, que está moi ben, o que dice intervención. Son gastos para os que non existe crédito no orzamento xeral do Concello de Caselas para o ano 2021. Aprobado definitivamente por acordo plenario do 15 do 4 do 2021. O sea, está nos dicindo que a esta data xa non había crédito. O sea, o que estaba dicindo este grupo, que xa non había crédito nesa vinculación. E ustedes ainda R. Que implica aprobar este suplemento? Pois se leen o informe, como nos vai dicindo, máis deuda, así de fácil. E vamos ler, seguimos lendo, informe de intervención. En suma, a modificación que se propón neste expediente financiada con remanente líquido de tesorería para gastos xerais afectará negativamente a estabilidade orzamentaria e a regla de gasto. Non obstante, pola estimación de liquidación de obrigas e dereitos netos realizadas coa información de que se dispón, todos sabrán cal é esa información, semella que os efectos negativos poderá ser asumido polo orzamento 2021. Isto sabe o que é este, verdad? O IBI. Pensan compensar ese efecto negativo que vai ter sobre o orzamento ca recaudación do IBI. Joaquín, a pesar de que marca 4 minutos, xa leva 5. Entón, algo pasa aí, Alcaldesa. Eu remato xa, solo me queda aquí unha cousiña, xa remato. Expliqueille que empezaba menos un. Me acaba de dicir que van 4 minutos, xa falta un. Que lle expliqueille antes que o cronómetro empeza en menos un, por iso leva 5. Falta un minuto. Pois, remato xa, Alcaldesa, son 20 segundos. Ben, sigue o informe de intervención nas dúas líneas. Dice, respecto da parte de ingresos do orzamento, deben adoptarse todas as medidas ao alcance para que a execución dos ingresos sea elevada. A intervención está dicindo que hai que procurar que os ingresos sean elevados. IBI. Pola parte do gasto orzamentario, deberánse adoptar acordos de non disponibilidade de crédito, baixas por anulación e outras medidas que se estimen necesarias para asegurar que da aplicación do exercicio 2021 non resultará un incumplimento de algunhas das reglas fiscais, estabilidade orzamentaria, regla de gasto e límite de débeda. É dicir, contención de gasto. Todo o contrario que está facendo aquí neste Concello. Todo o contrario. Por tanto, a nosa posición vai ser en contra, como non podía ser de outra forma, porque o que non queremos é que o Concello se cargue con deudas, e esas deudas pois as teña que pagar os veciños a través do IBI. Gracias, Alcaldesa, polo tempo. De nada, Verónica, o teu tempo. Bueno, eu a verdade é que pensei que íbamos a estar os tres grupos de acordo neste punto, entre outras cousas, por como fora a comisión informativa. Pensei que era unha boa nova isto, o que pasa que é verdade, o Partido Popular, en cada vez que hai unha boa nova que podemos facer algo económicamente, pois non lle gusta, volvemos ao mismo, non lle gusta e xa tardaba a salir aquí neste pleno o tema do IBI, porque dá igual, hasta ahora relacionaban sempre e facían o mesmo discurso se isto traíamos a aprobar unha conta xeral como un orzamento municipal, como un recoñecemento extrajudicial de crédito. O Partido Popular viña sempre co mesmo discurso. Ben, agora resulta que se fai un procedimento simplificado que parte, ademais, aunque non lle guste escoitalo, dunha lei promovida polo seu partido e aprobada polo seu partido, pois resulta que agora caiu do ceo o do IBI e agora xa vamos a justificar todo co do IBI. Eu creo que hai que ser un pouquiño máis serios. E a verdade, de verdade, pensei que nisto íbamos a estar de acordo, porque eu creo que considero que é unha boa nova. Considero que é unha boa nova que o Consello de Ministros haya solventado o tema e suspendido as reglas fiscais. E que os concellos poidamos gastar o remanente que é noso, que é da nosa veciñanza. Co cal,
Eu pensei que íbamos a estar de acordo, non estamos, por suposto, o Partido Socialista sí que o está. Creo que isto é unha maneira de evitar que impacte, como decía a compañeira Lucía, pagar aos proveedores impacte tanto dentro do orzamento municipal. E nada, o voto do Partido Socialista é a favor e creo que non teño moito máis que decir porque, dende logo, eu me nego a seguir falando dun tema que creo que quedou claro que ao final o que pedía o Partido Popular no IBI xa se estaba a facer, o que non lle gustou ao Partido Popular e que o equipo de goberno fixera antes de que eles chegaran a solicitalo, e iso é o que non lle gustou ao Partido Popular. Vale, nada máis, non teño nada máis que decir. Segunda rolda de quendas. Lucía, 3 minutos. Pois a verdade é que eu tamén estou sorprendida coa posición do Partido Popular e intentando adiviñar cal sería a súa política económica, porque a verdade está dicindo no punto anterior que lle parece que o recoñecemento extrajudicial de crédito é exagerado e que é moi grande, e, sin embargo, traemos un suplemento de crédito para agrandar, entre comillas, o orzamento e recoller eses gastos do recoñecemento extrajudicial de crédito e que non impacten no orzamento, que non o minimicen dentro do posible, e tampouco lles parece ben, non sei, que o que farían vostedes co suplemento. Entón, canto a Lei Montoro, non acostumbro nombrala moito, nombro cando ven a colación, e neste caso falamos das reglas fiscais e é o momento de falar da Lei Montoro. É unha lei de disciplina financiera para os concellos, para os entes máis pequenos e para os que prestamos máis servicios. É unha lei totalmente injusta e por iso se nombra neste momento, que é cando estamos falando das reglas fiscais. Non acostumbro falar dela cando non corresponde. En canto ao que se non hai crédito na 1-2, o que lle estamos dicindo é que se vai a repor o que se quitou co REC, non que non exista. E máis, cando se desestimou a súa alegación foi en base ao informe de intervención. Foi a interventora que dixo que a nivel de vinculación sí había e que vostedes na súa alegación puxeron 4 exemplos de partidas e puxeron así se constata que a nivel de vinculación non hai crédito, e a interventora lle dixo que así non se constata que a nivel de vinculación non hai crédito, que iso hai que facelo con toda a bolsa de vinculación, non con 4 partidas. E foi a interventora a que informou que sí que había a nivel de vinculación. A día de hoxe, o que se fai é repoñer o crédito que se quita, que gastaría o recoñecemento extrajudicial de crédito 2 e repor o que se gastou no primeiro, para que a partida quede enteira para este ano. Non sei se non o entende ou se fai que non o entende. E, de verdade, eu creo que este suplemento é unha boa noticia para a economía deste concello e non entendo o voto en contra, a verdade. Joaquín, os seus 3 minutos. Sí. Seguro que o sabe de memoria. Me dice usted que está sorprendida coa postura do Partido Popular. Home, eu creo que preferimos estar sorprendidos a non ter que compensar este suplemento de crédito con esclimar aos veciños. Prefiero estar sorprendido a ter que esquilmar aos veciños para compensar este suplemento de crédito. E o suplemento de crédito, a conta dos veciños, é que non é isto. É unha boa. Pero que vai implicar esa boa? Máis deuda. Como se vai a intentar compensala? Cos ingresos do exercicio 2021. Que xa veremos se se cumplen. Porque a estimación que ustedes fixeron no seu día non debería cumplirse, pero xa veremos co tempo. Fala usted de Montoro, pero non quedamos que as reglas fiscales están suspendidas.
Entón, que pinta Montoro aquí? Que non sei o que pinta Montoro. Non sabemos ainda que pinta Montoro aquí con este suplemento. Ben, e nos dixemos, e vou repetir, se constata que a nivel vinculación 1, 2, 3, 2 non existe crédito suficiente nas distintas partidas orzamentarias. Iso foi o que dixemos. Pois vendo orzamento. O vendo orzamento é prova de que non vera un orzamento e que agora están reconocendo este suplemento. 14 días máis tarde. 14 días máis tarde. Están reconocendo o que non querían reconocer antes. Porque igual lle caían os anillos. Pero a realidade é a que é. E 14 días máis tarde están reconocendo. Ben, falaba Verónica, usted falou de todo menos do suplemento. De todo menos suplemento. Que se do IBI, que se a lei do IBI, que se a lei, non sei se dixo de cando era a lei, dixo do 2015, non? Que é a lei a modificación do IBI. Non sei se dixo a lei, verdad? Bueno, se é do 2015, como ustedes dicen, como é que Salvaterra, porque aquí habrá veciños que nos están escoitando, que teñen unha leira en Salvaterra, como é que en Salvaterra están pagando os 2014? Non se fixeron esa pregunta? Eso que ustedes dicen que é de 2015. Pouco máis que dicir. Nos volvemos a ceñirnos ao que pon o informe, o que significaría aprobar este suplemento nestas condicións, e, polo tanto, a nosa posición vai ser en contra. Creo que hai partidas de sobra de onde reducir unha serie de gastos superfluos. Gracias, alcaldesa. De nada, Verónica. 3 minutos. Eu pouco máis tamén. A verdade é que o que acaba de decir o Partido Popular tamén me sorprende. Despois de que leven un par de meses dicindo ya a xente que o do IBI non nos correspondía, que era o Concello de Salceda o que quería aplicar e o demais, resulta que agora desde Salvaterra están aplicando, os veciños están pagando dende hai anos, e aquí pois o Partido Popular intentou decir que non correspondía a pagar, que as fincas non sei que era unha cousa, unha ocurrencia do Concello. Ben, non vou a seguir entrando aí porque este non é o punto. Eu sí que lle vou a decir o que pinta Montoro nisto. E vou dicir o que pinta Montoro nisto, que aprobou a lei coas regras fiscais encautando o diñeiro dos concellos. E agora é normal, se no Partido Popular daquela estaban de acordo para aprobala, agora non está de acordo en que o Goberno Central haya retirado esas regras fiscais para que os concellos poidamos utilizar o remanente, é dicir, o diñeiro da veciñanza en gastos para a veciñanza. E vostede é o que non lle gusta. Non lle gusta porque o Goberno Central eliminou o que o Partido Popular puxo no seu día, polo menos durante estes 2 anos. E, ademais, é que o vamos a utilizar para facer frente a obrigas pendentes, que, ademais, creo que é o máis aceitado e creo que é o que debemos facer. Pero, claro, tampouco quere que fagamos frente ás obrigas pendentes porque quere seguir tendo o discurso das facturas pendentes. En fin, non teño nada máis que decir, sigo dicindo o mismo que comentaba a compañera de Facenda, é unha boa nova e espero que continúe non só para estes 2 anos, sino que o Consello de Ministros teña a decisión de continuar con el, porque é diñeiro da veciñanza de Salceda. Gracias. Pois antes de ler a proposta deste punto 3, Salvaterra, antes era Mos, agora xa é Salvaterra. Eu casi que lles agradecería que non fixeran comparativas, porque ao final a quen lle causan problemas é as súas compañeiras. É unha lástima que fagan iso. Saíulles mal co de Mos, hombre, non metan a compañeira de Salvaterra na mesma liada. Dixenlles outro día que non son de traer comparativa con ningún concello, nin por en entredito como xestione de que maneira as compañeiras do Concello de Salvaterra e do Concello de Mos. Pero insisten, bueno, sigan, xa vimos o ben que lle saiu o de Mos. Na comisión informativa xa estiveron. E máis, textualmente, Joaquín dixo que era unha figura normal.
Era unha figura normal e que se abstiñan ou non se traían estudiado ben o punto e non fixeron a súa labor de fiscalización, ou a verdade é que o cambio de criterio de hoxe me sorprende moi moito. Ou, necesariamente, en cada pleno van ter que sacar a excusa do IBI por algún lado. Que nós non temos ningún problema, en debatilo 20 veces e falar do IBI todas as veces que sexa preciso para aclararlle a veciñanza as medidas que se tomaron e sin vender fume. Xa o fan outros por nós. E sí, suspensión da Lei Montoro dende outubro de 2020. É así, non lles gusta. É así, eu creo que todo o mundo a coñece pola Lei Montoro. Permite unha marxe de maniobra pero importantísimo para este Concello, polo tanto, para a veciñanza e para ofrecerlle servicios. É así, 979.994 euros, dos cales 764 van a ser para dar cumprimento ás obrigas que temos. Pero tampouco isto lles alegra. De verdade, eu non sei que lles parece ben. Con isto podemos xestionar moitísimos das necesidades da veciñanza. Eu creo que deberíades alegraros de que o Concello, este equipo de goberno, poida xestionar estes 979.994 euros máis dos que vamos a dispor. Pero tampouco. Bueno, unha lástima. Pensei que íbamos a votar unánimemente precisamente pola vosa posición na Comisión Informativa, pero nin neste punto. Paso a ler a proposta da Alcaldía na súa parte de acordo. Proposta da Alcaldía para aprobación do suplemento de crédito número 1/2021. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de crédito número 1/2021 na súa modalidade de suplemento de crédito por importe global de 764.390,09 euros, financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais con destino a repor parte do crédito aplicado para facer fronte aos gastos recoñecidos na relación de facturas REC número 1/2021 por acordo do Pleno da Corporación na súa sesión ordinaria do mes de febreiro e para dar cobertura aos gastos que se tramitan para a súa aprobación polo mesmo trámite co número de relación REC 2/2021, ambas as dúas se recollen como anexo no expediente 845/2021. Esta modificación afectará as seguintes partidas do acordo co detalle que se detalla. Altas en partidas de gastos suman un total de 764.390,09 e altas en conceptos de ingresos polo mesmo importe. Segundo, ordenar a publicación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra a efectos do cumprimento do trámite de exposición pública polo prazo de 15 días hábiles durante os cales os interesados ou interesadas poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que se estimen oportunas. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se tiveran presentado reclamacións, no caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. E terceiro, unha vez que este acordo teña carácter definitivo, enviar unha copia do expediente á Comunidade Autónoma e á Administración do Estado, así como publicar no Boletín Oficial da Provincia, tabuleiro de dictos e portal de transparencia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante cos votos a favor de Movemento Salceda e Partido Socialista. Punto 4, da parte resolutiva, expediente 780/2021, declaración de especial interese e utilidade municipal de obras menores no IES Pedrarrubias. A concelleira de Urbanismo, Verónica, defende este punto. Bueno, nada, neste punto sí que espero que estemos todos de acordo. O IES Pedrarrubias fai unha comunicación previa de obras para reparar un muro de gradas exteriores e o cambio de rede de tubos do perímetro das parcelas. Por un lado, son 26 metros de muro da pista e 20 de grada, e por outro, 155 dos metros de peche da parcela. O importe dos orzamentos son, por un lado, 5.918 euros e, por outro, 3.875, o que suman un total de 9.073 euros. O que solicita para esta obra o IES Pedrarrubias é que fagamos a correspondente declaración de especial interese municipal para poder aplicar, que corresponde a este pleno, para poder aplicar a bonificación que establece este Concello na ordenanza fiscal, por concorrer circunstancias culturais e sociais,
Creo que todos estamos de acordo, sobre todo na clara utilidade pública desta obra, pois, tanto sea por fomento de educación, por integración social, etc. E, ademais, pois, bueno, dentro urbanísticamente está dentro dos deberes de conservación, de uso e conservación e rehabilitación. Por lo tanto, nada, o que traemos agora a este punto pois é a aprobación desa declaración de utilidade pública, que espero que todos os grupos estemos de acordo, e que xa trouxemos en outras ocasións pois, con outros colectivos. Gracias. Primitivo, adiante. Gracias, alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. Como comentou Verónica, pois sí, evidentemente, imos estar de acordo. Non hai, consideramos que a obra para que hoy Pedras Rubias solicita a bonificación, pois cumpre totalmente as condicións sen lugar a dúbidas para ser beneficiaria desta bonificación. De feito, bueno, xa sen necesidade, pois casi de leros os informes tanto de intervención como de tesorería, xa que incluso, como comentei na comisión, xustifica de sobra a que cumple para darlle ese tipo de bonificación. Alegrámonos que en casos como este, que afectan ao instituto, neste caso, a bonificación poida ser, pois, neste caso, dun 95%, e non nun 50%, como se tiña regulado anteriormente o Goberno, e que, gracias a unha proposta no seu momento do Partido Popular, incrementásemos até o máximo, de acordo co texto refundido das facendas locais, poder chegar ao 95% e aforrarlle pois máis cartos neste se cabe ao instituto. De todas formas, eu quería facer unha pregunta, se me permitides. Cal é o importe en euros da bonificación? De que cantidade realmente falamos dun 95%? Todos o sabemos. Eu pregunto cal é o importe de que estamos falando da bonificación. A taxa do ICIO bonificada no 95%. A verdade é que non fixemos cálculos que fai tesorería normalmente a liquidación de taxas, pero realmente sobre a base imposible o porcentaje do ICIO e aí con 95%. Si non teis o micro non se te escuita, Verónica. No, bueno, eu estaba escuitando, perdón. Sí, e se non contestalle despois na réplica, se non te escoitan. Sí. Claro, pero que neste caso no expediente pois non estaría completo. Quero despois rematas. Porque, home, eu entendo que debería do expediente, porque tamén estuve buscando, por iso lle pregunto a vostedes, porque estuve buscando na sede electrónica, revisando a toda a documentación, o informe de intervención non fala en euros. E, de feito, non fala en euros da bonificación que estamos falando. E tamén fai mención a que no presente expediente non consta a liquidación provisional polo imposto sobre construcións, instalacións e obras, polo que non se pode cuantificar o importe da bonificación. A ver, cando menos parece que o informe, o sea, o expediente en sí está completo. Que un 95, xo sabemos. Pero non está completo, porque eu recordo vos que no último vez que se truxa aquí unha bonificación, intentar bonificar unha obra, si nese caso, no expediente estaba pois un aforro, neste caso quero recordar que era sobre 4.000 euros. Pero, nada, eu simplemente, pois, fago a consulta, porque, home, eu creo que sería interesante saber, máis que nada, pois, seguinte, por saber a medida que aprobou o Partido Popular no seu momento, en canto lle repercute o Instituto de Aforro, que é interesante, e canto lle pode repercutir a outras asociacións ou outras entidades do Concello que poidan solicitar este tipo de subvención. Graciñas. Alex, a túa quenda. Rematamos a primeira e despois douche a tía de 3 minutos, Verónica. Hola, boas noites a todos, a veciñanza tamén que nos está seguindo. Bueno, evidentemente, de momento social, vamos a sumar e apoiar esta bonificación do ICIO polo claro interese social que ten esta obra no ICIO das Rubias. Voulle, nada, aproveitei mentras falaba tivo, Vero, e, bueno, non é moi complicado calcular o importe, simplemente hai que sumar o importe da obra,
que son 9.900 euros, si non me equivoco, e que todos sabemos que o ICIO é 2,1%, se non me equivoco, dá 207,90 euros, que é o que deberían ter que pagar. Se calculamos o 95% de bonificación, polo tanto aforro, danos un total de 197 euros de aforro. Xa chigo, simplemente é cuestión de sumar e restar. E, bueno, a chacha forría o cálculo, Vero. E nada, simplemente iso. Se non me equivoco, son 197 euros de aforro. Gracias, Verónica. Segunda quenda, tes 3 minutos. En canto a se o expediente está completo ou non, eu entendo que ten un informe de intervención e de tesorería que avala que está completo para o que estamos aprobando aquí, porque realmente o que estamos aprobando aquí é a declaración de interese e utilidade municipal e esa bonificación na tasa. Non ten por que vir a tasa, entendo que un cambio, non sei se un cambio de proceder, pero dentro dos mecanismos que establece, que temos unha nova tesoureira, e entendo que pódese facer dentro deste procedimento ou traer xa a liquidación da tasa, pero tampouco ten máis alá. Quero dicir, agora se aproba esta interese, que é o que temos aquí, de utilidade pública, que é realmente o que vimos aprobar aquí, e con iso se aplicaría o 95%, que son os 2 puntos do pleno. A liquidación da tasa, entendo que a nova tesoureira interpretou que unha vez aprobado se fai a liquidación da tasa co que se aprobe aquí. O entendo así, non xo podo confirmar, porque xusto ahora mismo temos ese cambio. O que está claro que o que traemos aquí está avalado por informe de intervención e tesorería co cal ben completo. Tío, cando queiras. Sí, estamos de acordo que o que se trae aquí é un 95%. O que consideramos é que, que como mínimo, debería de haber unha liquidación provisional para saber, porque, neste caso, é un importe relativamente baixo, pero, sempre habría que mirar se os cálculos están ben feitos e a poder de revisar todo o expediente. Gracias, Alex, por saber sumar e multiplicar. Moi amable. Gracias. Listo, tío. Alex, Verónica, queredes facer uso da vosa segunda quenda? Supoño que solo che querría facilitar, tío. Supoño que solo che querría facilitar o importe, nada máis. Leemos, entón. Pasamos a ler a proposta de alcaldía para a declaración de especial interese ou utilidade pública. Na súa parte de acordo, primeiro, que se declare de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais e culturais as obras menores consistentes en reparación dun muro nunhas gradas exteriores e o cambio da rede no pecho exterior incluídas no expediente número 780/2021, a solicitude de María José Espiñeira Costa en representación do IES Pedrarrubias mediante o escrito recibido o 20/4/2021, registro número 21.600 e segundo, recoñecer a bonificación do 95% do imposto sobre construcións, instalacións e obras por entender debidamente xustificada a causa do beneficio en virtude do disposto na ordenanza fiscal de devandito imposto amparada no artigo 103.2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo e terceiro, notificar esta resolución a interesada con indicación dos recursos que proceda. Votos a favor? Unanimidade. Punto 5, expediente 315/2021, aprobación do proxecto de obras de cambio de tella do CDL O Torrón, punto que defenderá a concelleira de Formación e Emprego, Verónica. Bueno, espero tamén, eu creo que se vou estar de sorte, creo que tamén vou ter o apoio neste punto. Aquí o que traemos é o cambio de tella do Centro de Desenvolvemento Local do Torrón. Antes de pasar a explicar en que consiste a intervención que se vai a facer ali, sí que quería comentar
Un tema que advertimos un erro no punto 4b do informe de Secretaría, que tras consultalo con ela comenta que non é relevante e que non cambia o sentido do informe. O erro ven no importe do proxecto, que pon 33.075 33.075,60 euros, o importe do proxecto son 48.380,64, e tamén dice que non está previsto no orzamento municipal. Foi un erro que non ten maior importancia, nin cambia o sentido do informe, pero, advertilo, non sería necesario traer este proxecto a pleno porque xa está no orzamento municipal, pero ben é verdade que temos o compromiso de traer todos os proxectos, o marca a lei ou non o marca a lei, e por transparencia o facemos. O que consiste un pouquiño as actuacións que se van a facer ali, consiste primeiro na retirada total da tella cerámica curva que é existente neste momento, limpeza dos paramentos horizontais e verticais, deixando preparado os soportes e revestidos con pintura plástica, e despois colocación da nova tella cerámica curva, igual que está embellecida, de 40x15. Estes traballos vanse realizar en dúas fases. Na primeira procedese a reparación e impermeabilización nos puntos singulares da coberta e instalación dunha lámina impermeable transpirable sobre o soporte que xa existe, e despois volverase a colocar a tella, ademais dos sistemas de recollida de augas nos beirados da coberta. Aínda que nun principio, creo que xa se comentou neste pleno tamén en algún momento, pensamos que ia ser necesaria unha intervención moito máis profunda, intervir na estrutura, pois unha vez revisado polos técnicos, consideran suficientes os traballos que se van a mencionar e o que traemos aquí. O importe do orzamento total é de 48.380,64 euros. Como decía antes, hai partida no orzamento municipal e esperamos este equipo de goberno contar co apoio do Partido Popular para unha obra tan necesaria que levamos anos esperando por ela, e agora que neste momento o podemos facer, que ademais creo que é o momento ideal, pois o CDL, o Terrón, non está en pleno rendimento polo protocolo COVID, e creo que molestamos menos se intentamos facer todas estas obras canto antes. Nada máis. Gracias. Tivo, adiante. Xa describiches perfectamente a obra, Verónica. Nos, pola nosa parte, solo engadir que xa tamén nos, nalgún rogo que presentamos, falamos das deficiencias que entendemos que con esta obra, con este proxecto que plantexades aquí, que se van a subsanar. Polo tanto, creo que unha prioridade é facer esa inversión e contemplar ese diñeiro o proxecto no orzamento é unha boa idea. Polo tanto, a nosa posición creo que non dá para máis, quero dicir, non dá para máis no sentido de que non dá para falar moito máis, estamos totalmente de acordo. Gracias. Algúnha intervención máis, Alex? Nada, simplemente engadir que, o voto positivo, evidentemente, dun edificio que xa é, se non me fallan a vista do ano 2000, xa ten uns aniños, e que, que te va tendo tellado unhas pequenas filtracións, e nos últimos tempos, digamos que algunha tella xa se caíu, desplazou, polo tanto, había algún risco para a seguridade incluso, polo tanto, este proxectiño para cambiar o tellado. Ben, pois paso a lervos a proposta de alcaldía. Esta é desas obras que van quedando ano tras ano porque se vai tirando e mentras non se fai acuciante a necesidade, non se decide apostar por ela. Isto tamén é apostar pola formación e emprego, tende edificios de calidade, e esta vez tiñamos posibilidade de, con fondos propios a través do orzamento municipal, facer esta reparación, e así o fixo o equipo de goberno. Unha proposta de alcaldía que na súa parte de acordo, primeiro, aprobar o proxecto de obras denominado Memoria Valorada, cambio de tella CDL do Torrón, redactado polo arquitecto Rubén Martín Vázquez Pérez e o arquitecto técnico Alfonso Veloso Troncoso en febreiro de 2021, cun orzamento base de licitación
de 48.380,64 euros, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 8.396,64 e o presuposto sen IBE a 39.984 euros. Segundo, que se leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 6. Expediente 638/2021, unha ratificación do decreto número 2021-0409 de aprobación do proxecto de reforma de acondicionamento das piscinas municipais na súa fase 1. Toma a palabra Rubén, concelleiro de Deportes. Hola, boas noites a todas e a todos, e tamén aos veciños e veciñas que nos siguen desde a casa. Bueno, o obxecto deste proxecto que traemos a explicar hoxe son as obras de reforma e acondicionamento dos vasos da piscina e na superficie perimetral pavimentada. Aclarar tamén que este proxecto aprobouse por decreto para poder solicitar a subvención a través do Plan Concellos deste ano e traese a este pleno solo para ratificar. A piscina municipal de Salcedas é unha construción dos anos 80 que recibiu posteriormente nos anos 2000 unhas reformas e fai 5 anos tamén no apartado da piscina infantil, pero con esta primeira fase poñemos o inicio un proxecto moito máis completo e ambicioso, que porá en valor a zona de ocio do Parque da Gándara e que levaremos a cabo en 3 fases, a que a cantidade total estimada a desenrolar alcanza os 360.000 euros. En esta vez atopamos financiación a través da Diputación da Pontevedra, pero tenemos que seguir buscando para as outras 2 fases, as cales son a reforma de ampliación dos vestuarios e tamén o cambio da maquinaria de depuración e funcionamento das piscinas. Ben, a obra a realizar nesta primeira fase ten 2 actuacións claras e diferenciadas, que por unha banda melloran a eficiencia de instalación evitando perdas de auga ou arranxar os vasos das piscinas, e por outra banda temos unha superficie pavimentada que ten desperfectos, os cales vamos a solucionar coa sustitución do mesmo pavimento con porcelánico antideslizante escorredizo. Tamén adaptaremos a instalación a normativa de BSUA e instalarás un sistema de acceso para minusválidos. Un breve resumo das obras que vamos a executar son as seguintes. O retirado da vala perimetral existente ás escaleiras metálicas. A execución dos 2 vasos de formigón utilizando os existentes como encofrado. A mellora de superficie en paralizado de vasos e o de desaugadoiro. A mellora da superficie da praia, retirando as pezas soltas e enchendo eses ocos que quedan. Colocación do alicatado porcelánico no interior dos vasos. Colocación de pezas especiais de desaugadoiro. Colocación do novo pavimento na praia. E, por último, a colocación das pezas de remate das piscinas, tales como barandas, as propias escaleiras que quitamos e as terminacións pertinentes para rematar a obra. Os informes dos técnicos son favorables e a actuación non presenta ningunha afección. Por último, decir que os gastos do orzamento de execución material alcanzan os 97.904 euros e que sumados os gastos xerais e o beneficio industrial danos a cantidade de 116.505,76 euros sin IVA, que co IVA de 24.466,20 euros alcanzamos unha base de licitación de 140.971,96 euros. Nada máis, gracias. Gracias, Rubén. Tivo, adiante. Ben, piscinas. Bueno, tal como se recolle na documentación, Plan Concellos, liña 1, investimentos, o importe que acabas de decir, Rubén, 140.971,96 euros. Consideramos que acometer as obras que acabas de describir perfectamente, Rubén, que son necesarias, que o proxecto que aquí hoxe aprobamos é necesario, e, polo tanto, pois vamos a votar a favor. Creo que tamén sería necesario, pois neste caso, aproveitar o pleno para informar ou que informen os veciños que, visto que o informe de urbanismo que a día de hoxe estamos nesta situación, como lle comentei na comisión informativa, non? Que este verán posiblemente as piscinas non vayan a estar operativas, independientemente da situación da pandemia, o sea, da panorama COVID que nos poidamos atopar.
Isto plantexo por dous motivos, non? Un, que non vai a dar tempo a executar as reparacións que recolle o proxecto antes do verán. Se estamos agora mesmo a esta altura, non? Polo segundo punto, se non se acometen estas obras nas piscinas, o seu estado actual, tal como acabo de facer mención o informe de urbanismo, non cumplirían para abrir o público. Pero, bueno, simplemente era comentar iso. Pola parte do proxecto, estamos totalmente de acordo. Gracias. Alex, a túa quenda. Terceira. Nada, simplemente aclarar ao respecto, bueno, Rubén explicou perfectamente o proxecto, coas cifras e co que se vai a facer, a descripción. Simplemente aclarar llativo que, bueno, como se dixo perfectamente na comisión informativa, as piscinas están operativas, as piscinas poderían abrirse perfectamente, igual que se levan aberto, como ben dixo Rubén, desde os anos 80. Unha instalación antiga, unha instalación que necesita, e todos os anos se viña facendo un mantemento e que pouco a pouco se iba mellorando na medida das posibilidades. Agora, a verdade é que se trai un proxecto para unha reforma íntegra e que, bueno, que evidentemente eses problemas xa desaparecerán. E, bueno, gran parte destes problemas tamén quero matizar que se debeu a que fai uns anos, aquela tarde dun venres que choveu, parecía o que nunca chovera, e que se desprendeu o muro que aguanta a terra do vaso, non? Ese pequeno incidente fixo que o vaso ainda se agrietase máis, co que a perda de auga sea moito maior. Nada máis. Gracias, Rubén. 3 minutos da segunda quenda. Verónica. Vale. Sí, adiante, Verónica. O informe de urbanismo, eu creo que tamén só explicamos na comisión. Realmente as piscinas podense abrir. Non cumpren coa normativa, quere decir que non están adaptadas á normativa actual, pero iso non significa que non as poidas abrir. É como pasa con un edificio que agora mesmo non ten accesibilidade ou un baixo comercial ou demais, que sí está permitido abrir, solo que se tuvera outro tipo de licencia ou temos que facer obras, pois hai que adaptalas á nova normativa, pero non impide iso abrilo, por suposto con todas as precaucións que hai que ter, como o que se llevou o chámpara deslizante polo tema da plaqueta, etcétera, pero sí que simplemente o que está dicindo o informe é que aproveitamos esta obra para adaptalo á normativa que vai cambiando. Hai moitas piscinas abertas sin a normativa adaptada porque vai cambiando e temos que ir adaptándonos e non sempre é posible. Por se aclara algo urbanísticamente, nada máis en canto ás datas de apertura e demais, xa comentamos que todo vai a depender de cando estea en disposición e de se quita a licitación e de todo isto o proxecto, e tamén da evolución da pandemia que desafortunadamente, como comentaba a alcaldesa ao inicio do pleno, pois nun momento estamos nunha situación e ao día seguinte estamos noutra, e iso desafortunadamente este equipo de goberno non pode prevelo, pero dende logo pois intentaremos facer o que menos problema cause a veciñanza. Tío, sí, 3 minutos. Bueno, pois é así, congratulémonos, non? Que eu simplemente, pois facendo, se é así, que se poden abrir sen necesidade de acometer iso, bueno, pero o informe de urbanismo fala de que precisamente a baldosa que está no perímetro dos vasos é deslizante e presenta descolchóns. Leo a piscina grande, por decirlo ben, presenta desconchados no alicatado, sendo o desaugadorio cerámico que coroa o vaso de agua a causa de importantes perdas de agua na piscina. Despois, como fixo Alex referencia a cando caíu o muro, que a piscina dos pequenos rachou pola mitad, o sea, máis da rachada. Home, se vostedes creen que así se pode abrir, pois, adiante. Eu, o importante, o que nos estamos preocupando aquí é de que os veciños e veciñas, se no verán a pandemia o permite, que poidan disfrutar do baño, nada máis.
Moitas gracias. E me parece correcta esa preocupación túa porque tamén é a nosa, tío. Xa foi o ano pasado e o gallá puidéramos garantir ter a piscina, a reforma realizada para o verán, pero sexamos realistas. Primeiro, unha situación de incertidumbre que vivimos, pero que tampouco vamos a achacar constantemente a situación COVID todo o que sucede. Se poderá ou non se poderá. Non vamos a decir ahora a veciñanza se se vai poder ou non. En todo caso, é unha obra grande, importante, que se divide en fases. A veces hai que generar novos servizos, reformando edificios municipais, como acabamos de facer co centro terapéutico, e outras veces hai que coidar o que temos, unhas instalacións moi antigas que merecen un cambio de arriba a baixo, merecen, porque ademais a poboación infantil e a mocidade sabedes que aumenta cada ano, por sorte, no noso concello, e se merecen outro tipo de instalacións. Os prazos de licitación e administrativos tamén os coñecedes, igual que nós, ou seja, sexamos realistas. Si queremos apostar por un proxecto ambicioso como este de máis de 300.000 euros e incluso acometendo só esta primeira fase, os tempos van moi xustos. Esa é a realidade. Esa é a realidade. E estou segura, ademais, que a veciñanza que nos escoita estará, cando mostremos este proxecto público, estará encantada con este proxecto moi ambicioso para o noso concello, por iso non nos queda outra que realizalo en fases, porque non temos a capacidade económica para afrontalo todo de un golpe, e sabrán, ademais, que se non se pode abrir e que temos que sufrir un ano a non ter a piscina para ter o ano seguinte unhas con todas as garantías sanitarias e con toda a seguridade, pois estou segura de que o van a comprender. Se vos parece, neste punto 6, o que imos a votar é precisamente iso, a ratificación do decreto asinado no seu día, o decreto 0409 de 2021, na que se aproba o proxecto de reforma e condicionamento das piscinas municipais na súa fase 1. Votos a favor deste proxecto? Unanimidade. Os puntos 7, o expediente 633/2020, outra ratificación da resolución 2021-0457 de aprobación do proxecto de obras de reforma da Praza de Abastos de Salceda para a instalación de cuartos de aseo accesibles, espazos de uso común e reposición da cuberta. Defende este punto a concelleira de Comercio, Verónica. Bueno, pois neste caso que traemos aquí a pleno tamén é unha ratificación, neste caso dunha modificación do proxecto da Plaza de Abastos para a instalación de cuartos de aseo accesibles, espazo de uso común e reposición de cuberta. Este proxecto xa se aprobara no seu momento e a hora de comenzar os trámites de licitación abrirtes un erro técnico no prazo de execución da obra que figura no estudio básico de seguridade e saúde, que pasa a ser de 34 días, polo que, a pesar de que non é un cambio sustancial, unha modificación sustancial do proxecto, pois traémola para aprobación porque consideramos que é o máis acaído. Aproveitando que esta necesidade de solventar ese erro no prazo de execución, damoslle cabida tamén a un requerimento da Xunta que nos instaba a modificar a forma de presentar o cadro resumo do orzamento, simplemente pois o técnico o que lle saía era o cuadro con unha forma e unha nomenclatura e a Xunta lle pedía outra, e ademais tamén aproveitamos para facer un cambio que é a sustitución do plano da sinalética que antes iba encima dos postos e que cunha reunión cos praceiros pois pensan que é mellor posto nos pilares. Estas apreciación non sería necesario incluíla nunha modificación do proxecto, pero se ben é verdade que xa traíamos por ese cambio dos 34 días, pois aproveitamos e facémolo todo. Para recordarvos un pouquiño o proxecto, trátase de realizar un novos aseos na parte de atrás, pasar os que están na zona de cafetería, a parte traseira, derribaránse as escaleiras e a parte que está en desuso para darlle volume de apoio ao espacio de uso común, e nese espacio será no que están os baños. Por outra parte, mellorarase a sinalética con paneis para os postos e aproveitarase esa nova sinalética para sinalizar de novo os aseos e tamén incendios. E por outra, aproveitamos a obra para reformar
dúas pequenas zonas de filtración de humidade a través das cobertas de edificación, concretamente sobre a zona das cámaras e sobre a coberta do espacio da cafetería. Pois aproveitamos iso e tratamos de resolver tamén estes defectiños. Por diferentes motivos, e tal como xa comentamos na comisión, é verdade que traemos os tempos moi xustos para a realización desta obra, pero, dende logo, vamos a tratar de realizala por todos os medios e realizarase. A licitación xa está en marcha, é un procedimento super reducido que marca a lei. En estes casos, adxudicarase nos próximos días e intentaremos que dé a comenzo de maio. O importe de obra ascende a 75.625 euros total, dos que temos unha subvención do 80% da Xunta de Galicia, que son 50.000 euros, e un 20% da Deputación a través do Plan Concellos deste ano 2021, que son 25.625 euros. A verdade é que este proxecto intentábamos completalo con outro para instalar un elevador, que solicitamos unha subvención a través de infraestructuras, pero se non nos confundimos, ou se publicaron as subvencións de infraestructuras concedidas e non estamos entre as resolucións. Entendo que, ese outro proxectiño tendremos que buscar financiación por outro lado para rematar isto construindo ou poñendo tamén o elevador. Nada máis. Se tedes algunha dúbida. Gracias. Tivo adiante. Gracias, alcaldesa. Plaza de Abastos, obra Plaza de Abastos. Estamos de acordo na necesidade desta obra en consecuencia co proxecto. O que non estamos de acordo neste caso é coa xestión por parte do Goberno. Non estamos de acordo coa xestión do tempo para executala. Facendo un relato cronolóxico tal como nos figura no expediente, sería o seguinte, mire, o 4 de marzo do 2020 hai unha resolución da alcaldía firmada por Loli solicitando a aprobación do proxecto e a solicitud da subvención. O 5 de marzo do ano pasado tamén, de 2020, informe urbanístico de conformidade, dao visto bo o proxecto. O 18 de maio do 2020 hai un requerimento da Xunta de documentación. De feito, contéstase ese requerimento tamén en maio, o sea, foron dilixentes. E o 14 de xulio de 2020 tamén resolución da concesión da subvención pola Xunta. 80%, 50.000 euros. O resto, como dicen vostedes, pídenlle ao Plan Concellos. O importante disto todo é que dentro do 14 de xulio de 2020 non figura nada máis no expediente. Quero dicir, estamos a 29 de abril e a obra está pendente de licitar. Que estiveron facendo todo este tempo? Son conscientes de que ten que estar rematada a obra para non perder a subvención o 30 de xuño? A ver, non dubido que non estén pendientes diso, pero a paradoxa é o Concello tarda dende a aprobación do proxecto en marzo do ano pasado ata maio deste ano para a licitación. Ou se queren, dende a aprobación definitiva da subvención, se querían esperar por ela en xulio do 20, casi 10 meses a fecha que estamos hoxe. E agora a empresa que teña que executar non vai a ter nin 2 meses para facela. Digo isto porque o plazo para a execución do proxecto é de 7 semanas. Fala 34 días, pero son 34 días laborables. Non pretenden que a xente traballe os domingos. E nas obras, só hai que andar nelas para darse conta que sempre aparecen dificultades. De feito, a data de hoxe, que estamos a 29 de abril, finaliza o prazo o 30 de xuño, non sabemos cando se vai a iniciar esa obra. Esta demora na realización dos trámites pertinentes por parte de vostedes pode ter consecuencias. A primeira, pois, pon en risco a subvención se non se cumpre o prazo. A segunda, pois, unha presión adicional para a empresa contratista adxudicataria da obra. Terceira, as presas, todos sabemos que diminúen a calidade de execución das obras, porque chegará un momento que só o importante é rematala en plazo. Como se faga, dá igual. E a cuarta, en cuestión de seguridade e saúde, as presas son en moitos casos o principal factor nos accidentes laborais.
e dende a Administración non temos que pornos as pilas para axilizar os trámites e dar o tempo necesario para que se fagan as obras. Polo ben de todos, esperemos que cheguemos ao tempo e non perdamos a subvención por incumprir o prazo do 30 de xuño. E se se perdera a subvención, sempre lle poderían botar a culpa ao PP de Salceda. Ou sexa, a nós. Está claro que decir isto sería un disparate, non? Pero, como xa nos teñen acostumbrados... Hoxe estás ingenioso. Avisamos. Como disparate, perdone, como disparate máis reciente, que quero aproveitar o meu tempo, que para esquivar o bulto do catastrazo botáronos a culpa o PP de Salceda de non ter un pexón, para que me entendan os veciños, un plan de urbanismo e da ponencia de valores que sexa do ano 87. 97. A ponencia de valores, 87. 87, bien. 14 anos gobernando entre vostedes, cambiando cromos, e a culpa de non ter un plan de urbanismo ou unha nova ponencia de valores é do PP. Menudo disparate. Señores e señoras do goberno, Salceda necesita trocar, cambiar publicidade e marketing por xestión, xestión e xestión. Necesita cambiar xente que esquive as responsabilidades con artimañas e excusas mal fundamentadas por xente dirixente e que asuma as responsabilidades que lle corresponden en cada momento. Simplemente, alcaldesa, para rematar, Salceda con vostedes non evoluciona. Proba disto é que segue anclada nas normas subsidiarias do 97, segue anclada na ponencia de valores do 87, segue anclada en documentos importantísimos que organizan o Concello redactados no século pasado. Algo arcaico se nos comparamos cos concellos da contorna. E os últimos 14 anos gobernando vostedes, incido. E este atraso ten consecuencias, pero quen as paga? Gracias, alcaldesa. De nada. Pensei que só lle iba a escoitar a Joaquín sacar todo o tempo IBI para calquera punto, pero resulta que tivo tamén o vai facer. Bueno, creo que a segunda é a segunda... Alex, quedabas ti por pasar a primeira e despois comezamos a segunda quenda, cando queiras. Nada, non iba, bueno, a comentar moito porque a compañera Verónica explicou perfectamente o proxecto da Praza de Abastos, pero, bueno, despois os 3 últimos minutos de tivo, pois non falou nada da Praza de Abastos. Nada, simplemente, Santiago, por favor, eu non, cando fala vostede non interrumpa, gustaríame que non me estivera falando por detrás. E sigue falando por detrás. Bueno, tivo, pareceme ben o que dixeche, evidentemente é a túa opinión, pero non é certa. O sea, ou é media verdade, como soledes facer. A este pleno trúxose un plan xeral para a prova inicial e o Partido Popular votou en contra. As normas subsidiarias do Concello de Salceda son do Partido Popular, son do 90, o sea, non é ninguna mentira, son do 97, que son as que marcan os núcleos urbanos no rural. O sea, non é ninguna mentira, vamos, o sea, non sei por que te extraña, porque non é ninguna mentira. Sigo che lembrando que a este pleno trúxese, bueno, a este pleno non, a este salón de plenos trúxese un plan xeral para a aprobación inicial que vos votastes en contra. Por lo tanto, bueno, intentouse cambiar, pero máis ao Partido Popular non lle pareceu suficiente. E non teña máis que decir. Segunda quenda, 3 minutos, Verónica. Vale. Bueno, vou intentar ceñirme ao proxecto da Praza de Abastos, porque se estamos falando dos concellos da contorna e das normas que ten cada un e demais, volvemos a ter que mencionar Salvaterra e non quixera, porque non somos o único concello que estamos con normas do século pasado, vale? Iso, de toda forma, non creo que non quita que se intenten aprobar para que se solucione ese problema que, por suposto, eu sí que admito que é un problema e non vou botarlle a culpa ao Partido Popular. Ao igual que, se me coñecer ben, non lle vou botar a culpa ao Partido Popular de que a plaza non se faga en plazo. Vamos, eu creo que me coñeces o suficiente como para saber que non utilizo ese tipo de cousas e son responsable do que fago e de como se tramitan as cousas, vale?
A verdade é que aquí, efectivamente, vamos xustiños de plazo, dixenxo na comisión, volvín a dicilo na miña intervención, o que pasa que creo que non me escoitaches porque nese momento estaba falando con Ana Cristina, pero volvín a decir que efectivamente vamos xustiños de plazo. Como te expliquei na comisión, por diferentes motivos, os procedementos foron máis lentos en departamentos que non deberían ir así de lento, pero, bueno, estamos en unha situación especial e a verdade, eu son e fágome responsable de como se tramita esta subvención, pero se ben é verdade que a veces hai situacións aseas que provocan que estemos nesta situación. Decirche que en canto a que non sabemos cando vamos a comenzar, o libro de ruta esperamos que as obras empecen o 10 de maio, o procedimento, as empresas están presentadas, están comunicadas e con este procedimento superreducido espero poder, ou esperamos poder adxudicar a obra nuns días, co cual a idea é, se non hai ningún impedimento, que o 10 de maio comecen as obras para poder cumprir os prazos. Gustaríame de verdade ter máis tempo para executalo, a veces as circunstancias e as cousas non saen como un quere, pero dende logo vamos a poñer todo o empeño para que a obra saia adiante, para que se fagan nas máximas condicións de seguridade posible, que non perdamos esta subvención e que os praceiros e praceiras e a clientela do noso mercado poida dispoñer destas instalacións e desta obra que é necesaria para seguir avanzando nese eido. Nada máis. Tivo, 3 minutos. Gracias, alcaldesa. Sí, Verónica, eu, polo ben de todos, que a obra se acabe e con todas as premisas no plazo que agardamos que sea antes do 30 de xuño. De feito, vostede, teño que dicilo, chamoume despois da comisión para preguntarme se teñía algunha dúbida sobre o proxecto, pero, bueno, máis ou menos, salvo un papel que eu entendía, tamén lle vou a decir, eu entendía que ese requerimento da Xunta do 18 de maio non contemplaba o que puña a resolución da alcaldía, había máis cousas, entón estaba buscando outro requerimento no expediente que me falara do que máis se modificou, porque, bueno, pode é ambiguo, tal como ben interpretado. Bueno, polo que tanto, pois nada, pois o antes posible terá que iniciarse a obra, pero mantendo uns criterios de calidad axeitados. Con respecto a Alex, señor Alex, perdón, vamos a ver, é un disparate que lle voten o PP. De feito, a súa compañera de goberno recoñece esa postura. O sea, vamos a ver, quen presidiu durante cando se levou no 2016 o plan de urbanismo? Sabe cantas alegacións se presentaron a ese plan de urbanismo? Como que 0? Nos presentamos 12 alegacións. Non se nos recolleu ninguna. O que pasa, cando faz política de confrontación, que é a fácil, e buscas o rédito solo no enfrentamento, Alex, pasa o que pasa. Espero que vostedes non aprendan. De feito, o talante de Loli pódese decir que é distinto. É que hai dous tipos de facer política. A difícil é a de pactos e acordos. E aí onde se ven que non hai egoísmos e ningún tipo de interés personal, nin político. Entón, polo tanto, que vostede manteña que a culpa é do PP, disculpe, pero dame a risa, porque iso é precisamente o que lle decía fai un momento. Salceda necesita xente dirixente e responsable que sepa asumir responsabilidades. E se non temos un plan de urbanismo a día de hoxe, é porque o goberno que estuvo, non o trouxo en condicións nin se aprobou. Gracias, alcaldesa. Nada, o teu tempo, Alex, 3 minutos. Hai que matizar de novo. En ningún momento dixen que fora culpa do PP, tivo. Na seguinte pleno revisaremos a acta e verás que nunca dixen que foi culpa do PP. O único que dixen foi... Vale, o respeto non é chamarme señora, senón respetar a miña intervención. Nunca dixen que fora culpa do PP. O único que dixen foi que a este pleno se truxo un plan xeral e o PP votou en contra. Non dixen que fora culpa do PP. Dixen que se truxo un plan xeral e votou en contra. Pero, bueno, a verdade é que esperame a ti que foras un pelín máis sensato e a verdade é que
non me está gustando porque estás sendo un pelín hipócrita. Porque dices que non se modifican as normas, pero cando se traen non votades a favor. O sea, non se entende. É un pouco... O igual que miramos no punto antes, ¿no? Criticades que acabamos con todo o crédito, que o REC non sei que, que o REC moi alto, e cando traemos outro punto, que o que facemos é incorporar o remanente de tesorería ao orzamento, tamén votades en contra. O sea, ao final, bueno, o que queredes é que non gobernemos, evidentemente, que entorpecer a acción de goberno é pouco máis. Por lo tanto, nada, simplemente era para aclarar chetivo que non dixen que foi a culpa do PP, senón que o que dixen foi que o PP votou en contra do plan. É certo, o das alegacións, que me dixeche cantas alegacións hubo, eu dixenche 0. Porque, para que haya alegacións, o período legal de alegacións é despois da súa aprobación inicial, que non se chegou a dar. Gracias. Antes de ler a ratificación do decreto, vou falar da Praza Bastos. Vou falar da Praza Bastos. Esta é a primeira fase de unha terceira que era moito máis completa e que por fin o equipo de goberno pecharía unha serie de reformas que se levaron a cabo durante estes anos para modernizar e adecuar a nosa Praza de Bastos, a Praza de Bastos municipal, ás necesidades que ten hoxe en día. Na súa primeira fase, na súa segunda, sabedes que invertimos máis de 400.000 euros. E esta terceira, que é en torno a 150.000 euros, o mesmo, non se pode invertir todo de golpe porque preferimos diversificar e atender a diferentes edificios municipais e neste caso traíamos o proxecto 1, que é a reforma da Praza Bastos de Salceda para a instalación dos cuartos accesibles, o espacio de uso común e a reposición da cuberta por importe de 75.625, 50.000 son fondos Agader e Plan Concellos 25.625. O proxecto 2 xa o anticipou Verónica, unha lástima, 73.476,09 que nos ia permitir a execución dese ascensor montacargas, que é moito máis que un ascensor, porque é unha fórmula de accesibilidade e, ademais, de retirar da praza que é de uso peonil moitas veces os transportes de carga e descarga que vedes ubicados ali é moito máis que elo, polo tanto, ofrecería seguridade e outra visión a praza. Bueno, pois hoxe nos comunicaron, aínda non de forma oficial, pero si o vimos publicado, pois que a Xunta non tivo a ben invertir deses 73.476 40.000, porque os outros 33.476 serían financiados tamén con fondos propios. E isto nos levaría a completar esa terceira fase tan desexada con algúns pequenos amaños e necesidades máis que vayan xurdindo. Unha lástima, verdad, que non tivesen a ben aportar estes 40.000 euros, pero non seguiremos buscando financiación por onde sexa preciso, porque a nosa aposta pola praza foi, está sendo e seguirá a ser. Hai novas xeracións na praza, hai novas necesidades e, dende logo, este goberno vai a dar cumprimento a todas as que sexan posible. Ratificamos, pois, neste punto 7, a resolución número 2021-0457 de aprobación do proxecto de obras de reforma da Praza de Abastos de Salceda para a instalación de cuartos de aseo accesibles, espazo de uso común e reposición de cuberta. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto 8 dos asuntos da convocatoria. Comezamos agora cas mocións que chegaron a tempo para incluir nesta orde do día. A primeira delas, a moción do Grupo Municipal Movemento Salceda, e aínda que non figure na convocatoria de Partido Socialista, sobre o acueducto do Pontillón. O proxecto denomínase Migramiño, o proxecto Migramiño e o proxecto Mil Ríos, que vai defender o concelleiro de Patrimonio, Álex. Cas mocións que primeiro leías a moción e despois ao tempo, non? Vale, por dar paso á lectura da moción, entón... Non, creo que non, non? Bueno, é igual, non creo que sea moito. Non, léese a moción e despois procedemos ao seu debate. Os días 12 e 13 de agosto de 2020, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, durante a execución das obras de mellora de permeabilidade no río Caselas, derrubou o acueducto do Pontillón,
situado preto da desembocadura do río Caselas entre a parroquia de Arantei, no concello de Salvaterra de Miño, e Caldelas, no concello de Tui. O acueduto do Pontillón estaba formado por 6 piedras de sección cadrada, de perpiaño, sobre que se asentaba a levada, de 45 centímetros de ancho, 45 de alto e 22 metros de longitude, como indica o informe realizado polo enxeñeiro de camiños Simón Molinero no ano 1979, onde ademais destaca o seu alto valor arquitectónico e resalta que conta con varios séculos de antigüedade. A mellora da permeabilidade no río Caselas forma parte do proxecto Migramiño, desenvolvido pola Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia e o Instituto da Conservación da Natureza e das Florestas portugués. Este proxecto ten unha grande importancia para o medio ambiente e para a biodiversidade dos nosos ríos, castigados durante décadas pola contaminación e que, gracias a proxectos de rexeneración como este e outros levados a cabo en anos anteriores, están facendo que recuperen a súa vida. O problema chega cando neste tipo de proxectos non se ten en conta a protección do patrimonio cultural e etnográfico relacionado cos nosos ríos e que neste proxecto trátanse como meros obstáculos para o remonte das especies migradoras. Como se pode observar no informe de actuación realizadas por parte da Confederación Hidrográfica Miño-Sil de eliminación e permeabilización de obstáculos en cauces fluviais, no cauce do río Caselas xa se eliminaron 2 peiraos, o igual que en outros afluentes do río Miño como o río Furna, o río Pego ou o río Deva. Os elementos como muiños, peiraos, levadas, pesqueiras, acueductos ou batáns son bens patrimoniais que forman e formaron parte da nosa economía de subsistencia a través dos séculos, da nosa historia, da nosa etnografía, da nosa poesía, das nosas cantigas e, como non, da nosa memoria. Así, estes elementos están protegidos por 2 leis autonómicas. A Lei 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia e a Lei 5/2006 do 30 de xuño para a protección, a conservación e a mellora dos ríos galegos. Así, a Lei 5/2006 recolle especificamente no seu artigo primeiro: 1. Declárase prioridade de interese xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a conservación do patrimonio natural fluvial que inclúe a biodiversidade da flora e da fauna dos ríos galegos, así como patrimonio etnográfico e histórico-cultural relacionado. E no seu punto segundo, declárase, así mesmo, obriga das administracións públicas galegas garantir a súa protección, conservación e mellora. Por todo isto, os grupos municipais de Movemento Salceda e PSDG-PSOE propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal de Salceda de Caselas a adopción do seguinte acordo: instar a Confederación Hidrográfica Miño-Sil a repor o acueduto do Pontillón na súa ubicación orixinal e no estado de conservación no que se atopaba no momento do seu derrube. Instar a Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, como un dos promotores do proxecto Migramiño, a revisar as actuacións de eliminación e permeabilización de obstáculos nos afluentes do río Miño en xeral e no río Caselas en particular, co obxectivo de preservar os elementos patrimoniais e etnográficos de gran valor cultural que existen nos seus cauces, contando para isto con persoas expertas en patrimonio e ou arqueólogos ou arqueólogas especializadas. E terceiro, instar a Consellería de Medio Ambiente a revisar o proxecto Mil Ríos, incluindo a protección dos bens patrimoniais, culturais e etnográficos. Este é o texto da moción e, nada, simplemente quería facer un par de puntualizacións antes ahora, neste turno de debate. Bueno, en primeiro lugar, creo que quedaba claro na moción, pero que non estamos en contra da totalidade do proxecto Migramiño. Senón que, bueno, creemos que, ademais de mellorar o medio ambiente e a biodiversidade dos nosos ríos, debería tamén incluir o respeto e a posta en valor por estes elementos etnográficos e patrimoniais que forman parte dos mesmos. O acueduto do Pontillón foi derrubado pola Confederación Hidrográfica Miño-Sil porque realmente supuña, segundo eles, un perigo para os traballos que se estaban desenvolvendo, consistentes na instalación dunha escala que se instalou para facilitar o remonte das especies migradoras río arriba. Bueno, consultaron, eles sí que, a verdade é que consultaron a patrimonio polo elemento, porque ademais está incluído na zona do xacemento Igrexa Bella de Caldelas, pero, bueno, como non estaba catalogado este elemento, procederon ao seu derrube naquel mes de agosto do ano pasado. Creemos que este acto feito por parte de Confederación mostra unha nula sensibilidade, tanto por Confederación como por patrimonio, cara a este tipo de elementos. Así, eu creo que, e a noso parecer, que o modo axeitado de proceder sería a posta en valor do acueducto e, ademais, garantir a súa seguridade e a seguridade dos traballadores.
No informe que nos informes do proxecto Migramiño hai o informe que é o estudo de selección dos obstáculos a eliminar e permeabilizar os afluentes. Neste informe detecta obstáculos, digamos, e digo obstáculos porque a estes elementos patrimoniais chamanlle obstáculos neste informe, en 4 ríos afluentes do río Miño, que son os que dixen antes, no río Deva, no Furminea, no Pego e no Caselas. Centrándonos no Caselas, que digamos que o libro que nos dá nome, o río que nos dá nome e que nace en Salceda, detectan 5 obstáculos neste primeiro informe. Digamos que nesta primeira actuación son os 5 están na parte final do río, non chegan ao Concello de Salceda, pero, bueno, sí que o seguinte, digamos, obstáculo, por dicir de alguna forma, xa sería o Muiño dos Herdeiros da parroquia de Intenza. E, bueno, e tamén unha reflexión, que, bueno, non sei se coñece esa zona, bueno, sí que fun varias veces por ali, aparte teño familia ali cerca. Curiosamente, o maior obstáculo de todo o río Caselas, que é a parte que vai xusto por Caldelas, por debaixo da carretera e da vía do tren, que vai canalizada, nin sequera o río Libre, senón que vai canalizada, curiosamente, iso non lle fixeron nada, claro. E o que lle fixeron foi modificar, o sea, diseñaron unha escala para que os ríos poidan, para que os peixes e as especies migradoras poidan subir por esa escala e sortear ese obstáculo. En cambio, bueno, no resto de obstáculos, como le chaman, que son elementos patrimoniais, pois decidiron que o máis fácil era tirar con eles. Nada, simplemente xa remato e dicir que, bueno, que esperemos que esta moción se aprobe e, sobre todo, esperemos que de cara a futuras intervencións deste tipo se teñan en conta, se preserven e se poñan en valor realmente estes elementos patrimoniais. Gracias. Partido Popular? O estar na orde do día, non? Santi, adiante. Gracias, señora alcaldesa. Ben, permítame primeiro, como o tempo é máis que suficiente en 2 intervencións para defender a posición deste grupo respecto desta moción, quero, en nome deste grupo, unha vez máis felicitar a Joaquín e a Tibo, porque demostran que cando se fai o traballo con rigor e se traen os números e as contas aprendidas, pois que dan a evidencia o goberno unha vez máis. Miren, é moi fácil decir palabras, simplemente hai que repasar os últimos anos e os últimos meses, dicir sempre o mesmo e repítese ano tras ano, e seguramente os provedores e os veciños xa estarán acostumados a escoitar ao goberno, que sempre teñen crédito, que hai cartos, que estamos en presión de pagar, pero que casualidade, que cada vez pagan máis tarde, cada vez os rezos aumentan, e é unha barbaridade se comparamos dende o ano 12 ao ano 21, que pasamos de 400.000 euros en rez a 1.900.000. Si tantos cartos hai, se ten boa gestión económica, como é que cada ano pagan máis tarde os provedores e cada ano o rez aumenta unha barbaridade? De 400.000 euros, señores do goberno, a casi 2 millóns de euros. Santi, como sigan así, termino. Permíteme que te interrumpa. Xa sei que teño que centrarme na Vou a interrumpir solo por un motivo. Sí. Hai persoas, unha asociación en concreto, que está interesada en saber cal é o seu punto de vista nesta moción. Si vostede, en calquer outro punto, a pesares de que o defenda Joaquín, que o defenda Primitivo, que o defenda Ana Cristina, quere falar, solo ten que pedirme a palabra e eu vou darlla. Pero eu creo que, por respeto aos colectivos que, ademais, nos dicen que traigamos estas mocións, que están esperando, que nos levan escoitado todo o pleno, hombre, creo que deberíamos ceñirnos a moción. Permíteme que cho diga e, ademais, douche a oportunidade de que no debate de calquera outro dos puntos, aínda que non o defendas ti, se me pides a palabra, xa vou a dar. Desculpa. No, pode seguir. Señora alcaldesa, xa sei que non me gusta o que estou a decir, é normal que me interrumpa, pero remato xa, e as verdades, cando son grandes verdades e categóricas como as que estou a decir, doen, pero certo é o que estou a decir. Seguramente tamén hai moitos veciños que queren escoitar o que estou a decir. Miren, nós non podemos permitir, por iso este grupo votou en contra, que o Concello se siga endeudando. E con respecto á Plaza de Abastos, permítame, señora alcaldesa, que xa que vostede dixo que non se concedeu unha subvención últimamente, que pena que non recordara que fai 2 anos o goberno que vostede preside rechazou unha subvención concedida para a Praza de Abastos porque, según vostedes, e hai documentos que así o dicen,
non tiñan fondos para complementar esa subvención. Hai que dicilo todo, hai que dicilo todo. Ben, centrándonos na moción. Miren, se realmente isto é unha prioridade para o goberno de Salceda, traer unha moción para reclamar algo que en este caso en concreto afecta a unha parroquia de Salvaterra de Miño e a unha parroquia do Concello de Tui, me lo explican. Sinceramente, creo que o goberno demostra unha vez máis as súas verdadeiras prioridades. Reclamarlle a reposición dun pontillón que se retirou nun tramo do río Caselas entre as parroquias de Arantei e a parroquia de Caldelas de Tui. Poderían traer a próxima vez pois algunha moción pois reclamándolle en non sei que concello que fagan non sei que cousa. De verdade vostedes creen que para os veciños de Salceda isto é unha prioridade? Que no pleno municipal debatamos sobre unha cuestión que directamente non nos afecta, en este caso en concreto? Sí, xa sei, as especies, a protección, o patrimonio etnográfico, sí, estamos todos de acordo, hombre. Que non está de acordo deso? Ahora, por favor, o noso grupo, e aproveito tamén aquí a miña intervención, señora alcaldesa, que non tergiverse o que este grupo vota nas comisións, porque cando un tergiversa e manipula, pois está sendo unha persoa ruín, e iso non o podemos consentir dende este grupo que vostede diga que nas comisións nos abstemos e logo cambiemos de posición. Oiga, en casi todos os asuntos que veñen a pleno este grupo nas comisións se abstén, precisamente para ter máis días para ver a documentación, precisamente para debatir entre os compañeiros do grupo municipal e precisamente para tomar unha decisión respecto da postura final que tomamos en cada votación nos plenos municipais. Que dixera vostede respecto do complemento de crédito que cambiamos de opinión é falso. Porque, como digo, en todas as comisións, en casi todos os puntos, salvo excepcións que votamos en contra ou a favor. Leva 5 minutos xa, creo que ya dedicou 30 segundos a falar do patrimonio do medio ambiente. Termino. E menos desconto yo que o tempo que me interrompiu e xa seguramente isto nos 5 minutos. Pois que vostede diga eso é falso. Por lo tanto, o noso grupo vota o que considera en cada pleno despois de cada comisión. Xa digo, nos abstuvemos que esa é a postura casi sempre deste grupo. Nada máis na miña primeira intervención. Gracias. Volvo a repetir, porque non debeu quedar claro, vaime a recordar as intervencións que quixo facer noutros puntos, ciñase o punto no que se trata, e cando queira pedir a palabra, pídao. E ruín aínda non me chamara. Esta é a primeira vez que me chama ruín. Ruín por qué? Por trasladar o que aconteceu nunha comisión? Por que son ruín, Santi? Porque non traen o traballo de fiscalización na comisión informativa feito e os deixo en evidencia? É así. Astivéronse ou non se astiveron? Joaquín dixo textualmente abstención porque isto é unha figura normal ou non? Eu non minto, pero bueno, se usted considera que son ruín, pois son ruín. Verónica, a túa quenda para falar desta moción. Non me levo moi ben co micro este. A ver, a min vou a dar a opinión, incluso persoal, se mo permitides. A mí me parece unha falta de respeto cando temos un regulamento neste pleno. Me parece unha falta de respeto non só aos voceiros do equipo de goberno, senón tamén aos seus propios compañeiros que se utilicen os tempos para o que un queira e non respete as intervencións dos demais. O mellor, pois, as compañeiras que defendemos os distintos temas neste pleno, pois fixemos uso exacto dos nosos tempos para defender cada tema. A min me parece unha falta de respeto, iso sí, non vou utilizar outras palabras como ruín que acaba de utilizar o compañeiro do Partido Popular. Ceñíndome a moción, eu creo que sí, que temos traído aquí a pleno
outros temas que afectan en maior ou menor medida a Salceda, pero eu creo que defender o río Caselas, sea no tramo que sea, e defender o patrimonio tanto cultural como etnográfico, como de calquera tipo, é cometido tamén dos representantes, seamos representantes municipais ou de outro tipo. Eu creo que o Partido Popular está quedando en evidencia non defendendo o patrimonio de todas e de todos. Da igual que sexa aquí. Tamén o Partido Popular truxo outras mocións que, ao mellor, tiñan máis que ver con outros concellos e non con nós. Pero aquí estamos falando do río Caselas. E, aunque non faláramos, este grupo, dende logo, vai a defender o patrimonio, tanto cultural como social, etnográfico, calquera. Co cual, eu creo que a defensa do voceiro de Movemento Salceda foi totalmente correcta. Nos defendemos e apoiamos todas cada unha das palabras que el dixo e creo que deberíamos empezar a pensar que os representantes municipais a veces estamos máis alá do estritamente plenario institucional para defender o que é de todos, sexa aquí, sexa en Salvaterra, en Tui ou, neste caso, aínda máis, afectando o río Caselas. Nada máis. Gracias. Alex, a segunda quenda, 3 minutos. Bueno, a verdade é que xa me facilitou bastante o traballo velo, xa dixo bastante do que iba a dicir eu, polo tanto non me vai a enredar moito. A verdade é que, Santi, creo que estuvo fora totalmente de lugar a tua intervención. Creo que, simplemente que tes mal día e que cando escoites a intervención recapacitarás, non? Decir que unha moción na que se insta a revisar o proxecto para que non sigan río arriba destrozando patrimonio non ten nada que ver con Salceda, pois me parece curioso. Decir que Caldelas e Arantei, que son dúas parroquias que teñen moitísimos vínculos con Salceda, o sea, como todo o mundo sabe, miña familia ten un negocio en Salceda e creo posiblemente que temos máis clientes que son das parroquias colindantes, como Caldelas, Cabreira, Arantei, Alxén, casi que de Salceda. O sea, a relación de Salceda con Calderas e con Arantei históricamente foi casi como que o centro somos nós e non Salvaterra Tui, non? O sea, parece unha falta de respeto enorme, sobre todo cara, e aparte quería deixalo para esta parte, cara un colectivo que se mobilizou dende o mes de agosto do ano pasado para loitar por este elemento patrimonial, que é a Asociación Patrimonial Etnográfica Acueducto de Caldelas, e que foron os que nos fixeron chegar esta moción, en especial e en particular a Silvia e a María, a presidenta e vocal, que nos fixeron chegar esta moción e nos mostraron a súa preocupación, e a verdade é que nos fixeron abrir os ollos e nos puxeron en alerta, porque sí que é verdade que nos puxeron en alerta sobre distintos proxectos e concretamente o proxecto Migramiño e o proxecto Mil Ríos. Nada máis, simplemente iso, que creo que debería intentar respetar máis estas iniciativas e preocuparte un pouco máis polo patrimonio cultural galego, polo patrimonio cultural español e incluso portugués, porque para outras cousas sí que dices que soy español, pero para isto resulta que non, que prefires, en vez de falar do patrimonio cultural galego, pois falas de OIBI, de puntos anteriores e, en fin, nada, simplemente iso. Espero que recapacitedes e votedes a favor desta moción e que o patrimonio cultural e etnográfico galego se respete e se poda pôr en valor. Nada máis. Santi, tes os teus 3 minutos. Deben ter vostedes a capacidade adivinatoria, porque eu non dixen a oposición deste grupo respecto da votación, pero vostedes xa, polos meus argumentos, que os reitero e os manteño, vostedes xa deducen que vamos a votar en contra ou abstención. Porque, claro, non estamos en contra do patrimonio, estamos en contra do medio ambiente, estamos en contra de todo. Estamos en contra de todo. Por iso que cada vez temos máis apoio no Concello e cada vez temos máis apoio en Galicia, en España. Claro, por iso estamos en contra de todo. Somos o demonio. Porque todo o que digamos ou argumentemos en contra do goberno xa é ir en contra de todos. Dicir que esta é unha prioridade para o goberno
comparando con outras, estar en contra xa? O dicir que lle compete en este caso concreto a un municipio porque é afectado no Pontillón que estamos a falar, independentemente do proxecto en sí, xa iso é ir estar en contra do patrimonio e do medio ambiente, de todo eso que ustedes dicen. Falta de respeto a quen? Por dicir a nosa oposición é de faltar o respeto. Vostedes sí que faltan o respeto en moitas ocasións. Por nos manter o noso posicionamento e o noso argumento é faltar o respeto. Oigan, como dice algunha membro desta corporación, háganselo ver. Miren, eu manteño o que dixen e o reitero. Para vostedes é tan prioritario isto como o saneamento do noso concello. Para vostedes é tan prioritario traer esta moción como a emerxencia municipal de máis e mellores instalacións. Que cosas concretas e importantes a debate, aparte do que aprobamos, traen a este pleno, como goberno? Hai que recordar que vostedes adícanse mañán e tarde, según vostedes, a isto. E, sen embargo, os proxectos importantes, nada de nada. O dixo moi ben antes o compañeiro Tibo. Levan vostedes 14 anos no goberno, máis 2 que faltan 16. En 16 anos non van ser capaces de ter un plan xeral aprobado. Recórdolle que dos 16 anos, 12 vostedes teñen maioría neste pleno para aprobar un plan xeral. De 16, 12 anos, maioría absoluta teñen vostedes, tiveron e teñen neste pleno para aprobar un plan xeral. E vai acabar este mandato e seguimos sin plan xeral. Pero a culpa seguirá sendo do Partido Popular. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor, señores do Goberno, pero xa vostedes adiantan acontecementos sin esperar a decisión deste grupo, porque, claro, xa interpretan, como casi sempre, erróneamente, o que estes concelleros deciden. Por lo tanto, coídense moito do que dizan, tomen as súas decisións, e, señora Verónica, non lle vou permitir, como levo dito moitas veces, que se metan asuntos deste grupo. En tal caso, se algo hai que recriminarémolos entre nós mesmos, non que teña que vir vostede a decirnos o que temos que facer, falar, decir ou interpretar. Creo que xa bastante ten vostede consigo mesmo. Por lo tanto, o noso grupo en esta ocasión votamos a favor e en outra votamos en contra. E por votar en contra ou votar en favor non lle faltamos o respeto a ninguén. Simplemente é unha decisión que toma este grupo por maioría e asumimos as consecuencias, para ben e para mal. Que quede claro o respeto. Por certo, leva un minuto consumido máis dos 3 que... Termino, a verdad que non vin para o contrarreloj aquel e non vin de conta. Termino xa. Está moi ben recriminarlle que non retiren obstáculos, pero recordo que o goberno anterior sacou obstáculos sin permiso do río Caselas, destruindo naturaleza e árbores que obstruían efectivamente o cauzo do río. Pero eso tamén é eliminar do cauce vegetación e árbores autóctonas, etc. Gracias, señora alcaldesa. Noso voto, como dixen, vai ser a favor. Verónica. A min resultame, a verdade, increíble que se diga neste pleno que non traemos cousas importantes nin nada, cando acabamos de aprobar un recoñecemento extrajudicial de crédito, un suplemento e 3 proxectos de obra. Vale? Me parece increíble que se atreva o atrevimento do compañeiro do Partido Popular a decir que non facemos nada importante. En canto ao pleno de hoxe xa, como mínimo. En canto de que xa teño bastante comigo mesmo, dixo, comigo mesma, direi eu, pero aínda así non lle vou entrar niso porque iso sí que me parece unha falta de respeto total. Pois antes de proceder á votación, eu estou sentindo unha vergoña total, pero vergoña. Agora mesmo, e ademais agardando a esta hora, están Silvia, a presidenta, e María, a vocal, da asociación que acaba de mencionar Álex, Acueduto de Caldelas, e me está dando vergoña. Sí, resulta que recollemos a súa moción,
porque persoas, o pobo de Caldelas, estaban preocupadas por un legado de moitísimos anos que lle deixaron os seus ancestros e que se ven na obriga de coidar para os que veñamos detrás e que temos a gran sorte de pasear polas sendas dos nosos ríos con unha tremenda riqueza patrimonial e natural. E resulta que estas persoas do pobo que, ademais da súa vida, se preocupan por deixarnos un legado importante, nos trasladan o concelleiro de Patrimonio e esta alcaldesa a súa preocupación e fundada polos acontecementos e polo que pode vir por culpa deste proxecto, que nin siquiera elas están en contra deste proxecto, pero ten que ser compatible a recuperación medioambiental ca recuperación patrimonial. Veñen aquí, co seu tempo, preocupada por algo do que se debían preocupar as administracións, nos lo trasladan, nos fan saber, ademais, que o río Caselas, o noso río Caselas, corre serio peligro de que aconteza o mesmo que en Caldelas, e a vostedes isto lle parece unha coña. En serio, Santi, acabas de facer un papelón. De verdade, un papelón, porque eu, ademais, presumía diante desta xente de que non iba a haber problema na corporación deste Concello, que estaba segura de que íbamos a defender esta moción que, ademais, se vai a presentar en Salvaterra e en Tui. Cada quen se retratará. Vou mirar o que fai o Partido Popular en Salvaterra, vou mirar o que fai o Partido Popular en Tui. Cada quen se retratará. Vostede acaba de facer un papelón e sabe o que é ruín? Ruín non son eu. Ruín é non defender o que está facendo esta xente. Iso é ruín. E, ademais, sabe que meteu tanta pata que o primeiro que fixo Joaquín foi levantarse do seu asiento e dicirlle aos compañeiros que cambiaban o sentido do voto e agora sí van a votar a favor. Por favor, esa é a realidade polo papelón que acaba de facer en esta sesión plenaria. Silvia, Mari, agradecemento total ao voso traballo desinteresado. Sí, gracias por despertar o noso curiosidade, o noso interés. Isto vai facer que nos poñamos as pilas co noso catálogo de patrimonio, que xa o temos redactado e que iba incorporado nese plan xeral que efectivamente non aprobastes. Pero como non foi aprobado, teremos que traelo a este pleno para protexer ese patrimonio e que non acontece o que aconteceu co Pontillón, porque a todos nos encanta, que vos gusta pasear polas sendas e velo cheo de muiños, verdade que vos gusta? Pois iso é do que temos que ocuparnos, da defensa do patrimonio, do noso río. Como que non temos que traer aquí esta moción? Pero, en serio, de verdade, me dá vergoña, de verdade que me dá moita vergoña. Eu só quero rematar co agradecemento ao traballo feito por estas dúas mulleres e remato con unha frase que me enviaba Silvia onte por WhatsApp, interesándose nesta hora de pleno, que decía: o patrimonio galego será tido en conta e respetado si todas e todas o poñemos en valor e velamos por el. Votos a favor desta moción? Unanimidade. Me alegro moito de que hubiese saído adiante. Punto 9. Ten agora a oportunidade de falar na seguinte moción, porque seguramente non se ceñirá a ela. Punto 9. Moción do Grupo Municipal PSOE demandando un incremento das achegas da Xunta de Galicia ao Servicio de Axuda no Fogar que presta o Concello. Defende a moción Verónica, pasas a dar lectura e despois procedemos ao debate. A comentar que, igual que na outra, aínda que poña moción do Partido Socialista, é unha moción conxunta de Movementos Alceda e Partido Socialista. Vou pasar a ler a exposición de motivos para o posterior debate. O Servicio de Axuda no Fogar é un servicio integral, polivalente e comunitario orientado ás persoas e ou familiares que presenten problemas para a realización das actividades da vida cotiá, proporcionándolles atención directa no propio domicilio mediante intervencións específicas que favorezan a súa permanencia e integración no seu contorno habitual e compensen a súa restrición de autonomía funcional.
En definitiva, unha prestación básica de atención a persoas ou unidades de convivencia no propio domicilio para facilitar o seu desenvolvemento e a permanencia no seu medio habitual. A loita contra a pandemia do COVID-19 requeriu dos concellos a intensificación e a realización de novas tarefas, nomeadamente no eido dos servizos sociais municipais, onde se implementaron todo tipo de medidas extraordinarias: reparto de comida, medicación, deberes escolares ou fogares, incremento de asistencia a domicilio e das axudas para cubrir necesidades básicas e a posta en funcionamento de medidas e dispositivos de axuda a persoas sen fogar. O impacto da pandemia foi e está sendo especialmente forte nas persoas máis vulnerables, por mor da letalidade en persoas maiores ou con patoloxías previas, e os efectos devastadores do illamento en persoas con unha precaria rede de apoio. Por elo, os concellos tiveron que incrementar e garantir os servizos esenciais habituais e dar resposta en paralelo ás problemáticas surdidas pola pandemia, como foron as distintas situacións de necesidade froito do peche dos centros de día sociocomunitarios, ocupacionais, escolas infantís, puntos de atención á infancia, ludotecas ou residencias de tempo libre. Os concellos tiveron que reaccionar fronte á nova demanda e seguir mantendo os servizos habituais, organizando recursos humanos e materiais para non deixar a ninguén no camiño. A excepcionalidade da situación levou a unha reconfiguración das prestacións habituais para poder dar resposta ao aumento da demanda e ás novas circunstancias. En abril do 2020, a Xunta de Galicia anunciaba un servicio de axuda no fogar extraordinario para dar resposta ás situacións de emerxencia durante o tempo da alerta sanitaria provocada polo COVID-19. En concreto, se informaba de que se incrementaría as horas mensuais aos concellos para o cuidado a domicilio das persoas con necesidades asistenciais e unha maior aportación económica ao mesmo. A SEMADE, a Administración Autonómica, comprometeuse a asumir o copago das persoas usuarias da dependencia no SAF ordinario. Con posterioridade, no mes de novembro, a Xunta de Galicia anuncia a retirada deste servicio extraordinario ás persoas usuarias dependentes que, por mor da situación epidemiolóxica, estaban a percibir. A presión sobre os servizos sociais municipais foi e está a ser generalizada. Un dos maiores gastos locais para a maioría dos concellos galegos é o custo que supón o SAF, pola ausencia de actualización da cota que a Xunta debe aportar a este servicio público esencial para a cidadanía. Polo tanto, considérase urxente que o Goberno da Xunta de Galicia asuma o copago do total das persoas usuarias do SAF ordinario en Galicia neste contexto de crise sanitaria, así como incrementar a aportación que fai a Administración Autonómica. Dado que as administracións locais non foron quen de recibir ningún fondo extraordinario para enfrontar a pandemia e que cada concello fixo fronte aos seus sobrecustos en función da súa musculatura económica e organizativa, e dados os perxuicios que esta situación extraordinaria está a provocar nas arcas municipais, é polo que instamos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Pleno do Concello de Salceda de Caselas, en base ás competencias en servicios sociais que corresponden á Administración Autonómica, insta a Xunta de Galicia a incrementar as achegas para cubrir os custos do servicio de axuda no fogar ordinario, así como que se proceda á eliminación do copago das persoas usuarias, que será asumido pola Administración Autonómica. 2. Que a Xunta de Galicia incremente o financiamento do servicio de axuda no fogar que é da súa competencia, que xestionan os concellos que permanece congelado dende o ano 2012, de xeito que se axuste á realidade do prezo hora actualmente vixente e se preste este servicio público esencial coa máxima calidade e coas mellores condicións de traballo para as profesionais que desenvolven este servizo. E 3. Dar traslado do acordo aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. Ben, traemos esta moción que xa ven incluída na orde do día. Resumindo, creo que vamos a estar de acordo en que o precio que paga a Xunta pois non está actualizado dende o ano 2012, o que fai que os concellos teñamos que ir asumindo máis custe. Como ben di a moción, esta prestación do servicio de axuda no fogar é un servicio básico a persoas no seu domicilio, tanto para facilitar o seu desenvolvemento como, sobre todo, para que poidan permanecer no seu medio habitual. A Xunta leva dende o 2012 pagando mesmo polas horas do servicio de axuda no fogar.
os custos para a empresa aumentan, e este ano, por exemplo, no Concello de Salceda xa pasamos a pagar agora a 16,51 euros, e posteriormente, pois, probablemente, coa licitación este prezo todavía aumente. A Xunta aporta deste custe 9,70 euros, o usuario paga unha parte, dependendo da súa renta, e o resto, ata o coste total da hora, é pagado e asumido polo Concello. Eu creo que todas as persoas que formamos parte desta corporación saben o que supón este servicio no orzamento municipal, máis aínda neste tempo de pandemia, sobre todo porque o Concello, ademais deste servicio, tivo que asumir moitos outros derivados de servicios sociais prestados á veciñanza, e, como dice a moción, os concellos non recibimos ningún fondo extraordinario, cousa que a Xunta así recibe máis financiamento nesta época de pandemia, co cal instamos a Xunta, como dice a moción, a que se actualice os precios deste servicio. Gracias, Verónica. Ana Cristina. Perdón. Moi boas noites a todos os compañeiros, especialmente aos veciños que nos siguen a través das diversas canles telemáticas, xa acostumados a elas, supoño. A moción que traen hoxe aquí sobre o Servicio de Axuda no Fogar, SAF, é unha prestación dos servicios sociais con atención a persoas no propio domicilio, facilitando así o seu desenvolvemento, mellorando a súa calidade de vida, potenciando a súa autonomía, previndo situacións de exclusión social, en definitiva, un gran servicio, especialmente para os nosos maiores e, sobre todo, na actualidade, que coa situación de pandemia mundial na que nos atopamos son especialmente vulnerables. Pero esta moción é sorprendente, sinceramente, non sei se pretenden incluso, nalgún momento, dar datos que non son reais ante os veciños. Por iso, vamos a poñer a todos en cuestión sobre o que significa o Servicio de Axuda no Fogar no Concello. Porque, como todos sabemos, todos os anos este Concello renuncia a horas dos servicios de axuda no fogar. E isto é moi importante recalcalo, que os veciños saiban que todos os anos este Concello renuncia a horas do SAF que lle otorga a Xunta de Galicia. É dicir, o SAF, como todos sabemos, que funciona a través da Lei de Dependencia, en moitos casos, a Xunta otórgalle horas a este Concello, o cal, como dixen e recalco, renuncia a elas, polo que, cando comunica a un usuario ou unha persoa esta dependencia, e cando hai horas sin usar, este usuario permanece na lista de espera ou, en moitos casos, ten que asumir o custe total do servicio. E continuo poñendo os veciños en cuestión con datos. Como xa ben dixeches, o precio hora ata xaneiro era de 14,30 euros e desde xaneiro 16,51. A aportación da Xunta é de 9,70 euros e o resto o Concello asume o Concello e o usuario, é dicir, na actualidade 6,81 euros. En porcentaxes aproximadas 71,5 Xunta, 16,14 Concello, 12,36 usuario. Pero o sorprendente aquí é que tanto falan de asumir o gasto, da importancia do servicio na axuda ao fogar, o cal é importantísimo, niso todos estamos de acordo. Sin embargo, nun ano tan extraordinario e especial como 2020, desde abril a decembro de 2020 estiveron sin pagarlle a empresa que presta o servicio de axuda no fogar, é dicir, a Sociser. Máis de 300.000 euros que tivestes que presentar aquí no anterior recoñecemento extraxudicial. Vós, o Concello, recibides o diñeiro da Xunta de Galicia para este servicio trimestralmente e os usuarios tamén pagan a súa parte. Sin embargo, vós, o Concello, non lle pagastes a empresa, é dicir, cada empresa traballou sin cobrar durante moitos meses e nos meses máis duros da pandemia. E o máis importante, por que renunciades a horas que vos otorga a Xunta de Galicia? Como é posible que isto se dé? En que consiste, entón, o voso gasto social? Por suposto, os 6 concelleiros do Partido Popular, todo o bo que se traia para Salceda, a quen haxa que instar, a todas e cada unha das administracións, as que haxa que instar
para traer melloras para Salceda, nós vamos a estar a favor, sexa da cor política que sexa esa administración, porque ese é o deber de todos os compañeiros da corporación. Os 13 deberíamos estar de acordo nisto, en defender o ben común para todas e todos os salcedenses con altura de miras e por riba das cores políticas. Pero, oiga, o máis importante é que vostedes como goberno tamén fagan os seus deberes. O primeiro, pagando en tempo e forma a empresa, que non é o caso. E, sobre todo, en segundo lugar, é moi importante que vos estuveste sin sacar durante meses a licitación do servicio deixando desamparados os traballadores. En definitiva, nós, obviamente, e como xa recalquei, estamos a favor de instar a todas e cada unha das administracións para traer melloras para os veciños e veciñas de Salceda, para mellorar o noso pobo e, sobre todo, neste caso, para mellorar este servicio. Por iso nós, obviamente, estamos a favor, pero o que está claro é que este Concello non está á altura das necesidades das persoas dependentes. Gracias, Alex, e despois a segunda quenda para ti, Verónica. Sí, nada, simplemente que, bueno, o noso grupo, evidentemente, o voto vai ser a favor, ¿no?, por toda a importancia que ten o SAF, ¿no? Creemos que é un servizo fundamental, sobre todo que se viu moi agravado na época do COVID, ¿no? Un servizo fundamental, sobre todo no rural, que fai que mellore a calidade da vida das persoas e principalmente das mulleres que, bueno, históricamente son as que se teñen que encargar do cuidado. Bueno, respecto ao que dixo Ana Cristina, que por que rechazamos horas, bueno, fai uns meses, 6 meses, houve un debate no pleno de outubro de 2020, no ordinario, cando se debatiu a licitación do SAF. Bueno, creo que debatimos bastante naquele momento de por que se rechazaban horas, o regalo envelenado, ¿no?, que lle solemos chamar, que fai a Xunta normalmente a final de ano, cando lle entrega horas aos concellos, e que os concellos, pois, casi sempre pasou así, en Salceda sempre se colleron esas horas. Claro, despois esas facturas van a REC e o Partido Popular vota en contra, ¿no? Por certo, falando de REC e de pagar as empresas, antes votastes en contra de pagarlle a empresa que fai o servicio do SAF. Entón, bueno, pues, evidentemente, como antes, falades unha cousa e os actos son outros. Evidentemente, bueno, creemos que a Xunta debe aumentar o prezo que aporta para a hora do SAF. Neste novo contrato, a hora do SAF está en 18,71 euros e a Xunta vai aportar 9,70, igual que dende 2012, cando a hora do SAF rondaba os 12, 13 euros. Daquela, digamos que o precio que tiñan que pagar o Concello e o usuario era de 3 euros e agora é xa casi de 10 euros o precio que teñen que pagar. Claro, así, sin subir o precio que aportan, é moi fácil regalar horas e darnos bolsas de horas, non? Porque, ao final, realmente a quen lle afecta é o Concello e o peor de todo que é o usuario, non? Por iso tamén nesta moción se pide que se elimine ese copago. Nada máis. Verónica, adiante, 3 minutos. Pregunta por que rexeitamos as horas. Bueno, primeiro, eu creo que debería informarse, porque non todos os anos se renunciaron a elas, vale? Ni levamos sistemáticamente renunciando a elas todos os anos, co cal tamén a información tamén hai que dar a correcta. En canto a por que renunciamos, a mí me encantan estes convites da Xunta de eu te convido pero pagas ti. Isto é o típico da Xunta, regala, convida, douvos máis horas, pero eu non subo nada, eu non admito un incremento do precio dende hai 9 anos, pero che regalo máis horas para que o Concello siga asumindo máis costes. Vale? Eu non sei se é moi difícil de explicar, non é moi difícil de explicar. O Concello non pode seguir asumindo sistemáticamente todos os costes que a Xunta de Galicia, porque a mí me parece moi ben que vostede fale de porcentaxes, 71% e tal. É unha competencia autonómica, estamos asumindo unha parte dunha competencia autonómica. Entón, non nos venda que a Xunta está aportando máis que o Concello. Home, faltaría máis, é máis que o usuario, claro, faltaría máis. Por outro lado, estáme falando de máis no tempo de pandemia e no estado, no ano actual no que estamos. Mire, a propia moción yo di,
A propia moción yo di. Resulta que en abril, nesta etapa tan extraordinaria, a Xunta de Galicia anuncia o servicio de axuda no fogar extraordinario. Pero é que resulta que despois, xa debeu acabar a pandemia, que no mes de novembro o retira. Pois ben, igual a Xunta tampouco considera que sea moi importante a época de pandemia na que estamos, e igual pensa que neste ano e dende novembro a xente xa non está a sufrir estas necesidades. En canto a pagar a empresa, nós apoiábamos pagar a empresa, que vostedes apoiaban pagar a empresa, ou que nós tiñábamos empresa sin pagar, sin cobrar. Como apoiaron vostedes que a empresa cobrara? Votando en contra dun orzamento que incrementábamos o gasto social de 600.000 a 1.400.000, onde a maior partida era para gasto da axuda no fogar? Votando en contra disso apoiaban que a empresa da axuda no fogar cobrase? Ou votando en contra do recoñecemento extrajudicial de crédito no que unha gran parte do importe era da axuda no fogar? En iso apoiaban para pagar? Eu creo que hai que ser conscientes do que se está facendo. E me alegro un montón de que o Partido Popular apoie e inste tamén a calquera administración. Eu sempre defendín iso, E o Partido Socialista acaba de apoiar unha moción no que tamén estaba a Confederación Hidrográfica e no que nós lle reclamábamos tamén ao noso partido. Eu creo que o máis sensato, e o Partido Socialista levo facendo sempre. Agora, non me veñades agora a decir por que non collemos unhas horas. Claro que nos gustaría coller esas horas e triplicalas se fai falta. O que non pode ser a Xunta manter un servicio autonómico ao precio do 2012. E creo que niso non fai falta facer moitos números, nin facer moitas contas para dar ou para saber que non é posible manter o mesmo servicio no ano 2020, no 2021, con prezo do 2012. Nada máis, creo que non teño nada máis que... Gracias. Ana Cristina, os teus 3 minutos. Cando dicía de poñer en cuestión con datos os veciños, basábame en que, por exemplo, Ales dixeches que lles pertenecía ao usuario Concello de Ceuros, cando en realidade son 6,1, e recalco, sempre hai que basarse nos datos, en este caso tamén as porcentaxes de 71 Xunta, Concello 16, usuario 12. Por suposto, Verónica, é unha competencia delegada e compartida cos concellos, non é única e exclusiva. En canto á empresa, a deuda, é que nós o que apoiamos é que se pague en tempo e forma. E como ti ben dixeches, aquí a Xunta pagou trimestralmente a igual cos usuarios por ese servicio e vos non lle pagastes á empresa hasta que se aprobou o recoñecemento extrajudicial. Non ten nada que ver unha cousa con outra. De abril a decembro de 2020, unha empresa traballou sen cobrar por prestar os servicios cando vos si cobrabades por parte da Xunta e por parte dos usuarios. En canto a instar a todas as administracións, neste caso tamén deberían instar tamén a Deputación de Pontevedra, neste caso no servicio de libre concurrencia, debido a que a asignación sempre é a mesma. Por que non se lle solicita tamén que a súa aportación, a incrementación desta aportación? En último lugar, en canto a instar a outras administracións, recordo aquí que tamén se votou en contra de outras mocións, como que ao Goberno Central que se nos devolvese o IVA. Eu creo que nada máis que dicir, está completamente claro que o noso voto a favor desta moción para defender e instar a todas as administracións que sexa posible para defender as melloras no servicio de axuda ao fogar para os nosos maiores no Concello de Salceda, e o que está claro, repito, é que este Concello evidentemente non está á altura das necesidades das persoas dependentes. Permítoche, sí. Simplemente decir que a Deputación de Pontevedra abriu en época de pandemia unhas axudas extraordinarias para os concellos, para axudas sociales, alimentos e distintas outras cousas, cousa que a Xunta de Galicia recibiu fondos do Estado en un importe considerable
e non explica nin en que os gasta nin en que non os gasta. Só sei que fondos extraordinarios para a axuda para o COVID non recibimos un euro. Si os dou a Verónica, teño que darchos a ti, sí, adiante. Espera, Ana Cristina. Listo. Neste caso estamos falando de instar a Deputación de Pontevedra en incrementar a aportación, tal como se lle fai a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra a aportación ao Servicio de Axuda no Fogar. En canto a axudas, creo que quedou bastante claro quen realmente axudou durante toda a pandemia con axudas á hostelería, ao comercio, ao turismo por parte da Xunta de Galicia, o cal a Deputación de Pontevedra é unha das poucas na comunidade autónoma que non se sumou e que non está traballando, por exemplo, cas axudas de turismo como si fan outras deputacións indistintamente da cor política que representan. Pero creo que neste caso estamos falando de axuda ao fogar e non de outras áreas e de outras administracións. Pois antes de proceder á votación, si de un orzamento de 6 millóns gastar no Servicio de Axuda ao Fogar e non estar á altura, segundo o que dices, Ana Cristina, eu creo que quen non está á altura son os teus datos. En todo caso, vamos a proceder á votación porque este punto xa o debatimos, ademais, cando foi a licitación do Joaquín, Santi. Eu interrumpimos en algún momento desta sesión plenaria? Onde está o millón de euros aporta? Onde está? No orzamento, Santi. Pero supoño que non o viches. Interrumpimos eu en algún momento desta sesión plenaria? Algún de vos dous? A Joaquín e a Santi. Interrumpimos algunha vez? Non. O sea, que respeten a miña quenda cando teño que pechar un punto antes da súa votación. Non, Santi. Mira, primeiro dedicaste a falar todo o tempo sin a palabra e interrumpíndome. E despois, indo por riba, pretendes, como sempre, pechar os puntos. En fin, punto 9. Imos votar a moción presentada polo Partido Socialista e Movemento Salceda demandando un incremento das achegas da Xunta de Galicia ao Servicio de Axuda no Fogar que presta o Concello. Votos a favor desta moción, unanimidade. Pasamos ao punto número 10, as últimas das mocións que aparecen na orde do día, a moción do Grupo Municipal Movemento Salceda e Partido Socialista sobre a situación no territorio do Río Miño transfronteirizo. Paso vos a ler esa moción. O territorio Río Miño transfronteirizo está inserido no centro da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. A súa fronteira é máis poboada e máis transitada é a máis transitada de toda a fronteira ibérica. O 0,50% total da mobilidade, o 50%, da total da mobilidade diaria de vehículos de viaxeiros de toda a fronteira luso española dáse nos 6 pasos que cruzan o Río Miño. A ECT do Río Miño naceu en 2018 como organismo de cooperación no territorio transfronteirizo do Río Miño co obxectivo de reforzar a cohesión económica e social territorial transfronteiriza e está constituída por 26 concellos, 16 da provincia de Pontevedra e 10 cámaras municipais portuguesas pertencentes á comunidade intermunicipal do Alto Miño. O mantemento da restricción nos pasos fronteirizos está a perxudicar a economía da zona. A principal conclusión do estudo de impacto socioeconómico encargado pola ECTEC Río Miño á Universidade de Vigo é que o primeiro confinamento e o peche da fronteira entre Pontevedra e Portugal na primeira vaga da pandemia entre o 17 de marzo e o 30 de xuño de 2020 provocou unha caída do Produto Interior Bruto de máis de 80 millóns de euros nos 26 concellos do territorio transfronteirizo do Miño. A caída derivada do efecto fronteira no comercio foi dun 14,18% sobre o efecto do confinamento e na hostalería e restauración foi dun 16,53%. O prexuízo económico do actual peche será aínda moito maior. A ECT Río Miño ten operativo dende hai mes e medio aproximadamente un rexistro de persoas afectadas polo peche da fronteira no que van xa 200 persoas a presentar o seu caso.
O perfil maioritario das persoas afectadas é de mulleres traballadoras perxudicadas económicamente polos obstáculos á mobilidade ao tempo de máis para cruzar a fronteira de cara a ir ao traballo. Ao igual que o peche das fronteiras do pasado mes de marzo, os gobernos español e portugués amosan unha falta de coñecemento da realidade deste territorio fronteirizo. Durante este período, a ponte internacional Tui-Valença é completamente incomprensible non ter en conta esta realidade, escollendo unha medida que potencia o efecto funil nun único punto de paso, Valença-Tui as 24 horas, en consecuencia, quilómetros de caravanas para atravesar a fronteira, perdas de tempo innecesarias e, unha vez máis, a introdución dun inexplicable obstáculo a unha poboación de fronteira que xa non sintan fronteira, máis ben cidadáns dunha Europa sen fronteiras. O prexuízo económico que se está a causar a poboación transfronteiriza carece de xustificación na protección contra os contaxios, xa que existen restriccións nos concellos de ambos países que fan totalmente absurda a medida de restringir a mobilidade transfronteiriza. O mal xa está causado e cumpre reparalo por parte dos responsables arbitrando medidas de recuperación de inmediato. Por todo isto, os grupos municipais de Movemento Salceda e PSDG-PSOE propoñemos no grupo da Corporación Municipal de Salceda de Caselas a adopción do seguinte acordo. Primeiro, exixir das autoridades estatais, regionais e autonómicas dos Estados españois e portugueses medidas de compensación polo prexuízo económico derivado da restricción absurda da mobilidade nos pasos fronteirizos do territorio do Río Miño durante os 2 estados de alarma, impulsando medidas dirixidas especificamente á recuperación socioeconómica da fronteira do Río Miño, considerando que está en perigo un dos grandes piares da Unión Europea, Europa sen fronteiras. Ditas medidas deben ser financiadas por partidas orzamentarias específicas procedentes do Plan Europeo de Recuperación post-Covid e así como do Marco Financiero Europeo 2021-2027. Segundo, exixir a integración inmediata dos e das traballadoras transfronteirizas como beneficiarias dos mecanismos socioeconómicos aprobados polo Goberno de Portugal e de España para afrontar o impacto da pandemia causada polo COVID e que as empresas prexudicadas polos peches fronteirizos sexan igualmente elixibles nos seus propios mecanismos de recuperación. 3. Trasladar os gobernos español e portugués o malestar desta corporación municipal por fechar as fronteiras por segunda vez, si en diálogo cos municipios afectados e tendo en conta que esta medida non ten ningunha xustificación dende o punto de vista sanitario, estando os concellos perimetrados. Cuarto, solicitar ás autoridades estatais e regionais e autonómicas de ambos estados, cando tomen decisións que afecten aos veciños e veciñas, teñan en conta prioritariamente a opinión das autoridades locais, toda vez que son as que mellor coñecen a realidade socioeconómica da fronteira común e as máis preparadas para xestionar tanto situacións de emerxencia como as que estamos a vivir, como de orientar medidas coordenadas para a recuperación. Quinto, reclamar diante dos gobernos de Portugal e de España, así como diante do Goberno da Comunidade Autónoma de Galicia, a creación dunha tarxeta cidadá transfronteiriza que poida ser esencial para a convivencia social e para a economía destas rexións fronteirizas. Sexto, exixir a posta en marcha dun investimento territorial integrado de carácter transfronteirizo concretada entre ambos países e dotada financieiramente con cargos fondos europeos do Marco Comunitario Reforzado 2021-2027, de xeito que as rexións fronteirizas sexan compensadas con este segundo e grave golpe socioeconómico. E sétimo, dar traslado do presente acordo aos presidentes dos gobernos portugueses, español, presidente da Xunta de Galicia e da Comisión de Coordenación e Desenvolvemento Regional do Norte, Comisaria Europea de Cohesión, presidente da Comisión Europea, presidente do Comité das Rexións, Grupo Parlamentarios Europeos do Congreso e Senado Español e da Asamblea da República Portuguesa. Logo de dar lectura a esta extensa moción, e que temos o compromiso dende a ECT, dende os 26 concellos e cámaras que formamos a ECT, de traela á sesión plenaria, concellos de diferentes cores políticas, tiñamos o compromiso, creo que o visualizastes
en moitas ocasións as diferentes reivindicacións, manifestacións que realizamos os alcaldes e alcaldesas da Raia precisamente para intentar, primeiro, que abriran as fronteiras de xeito inmediato, porque non entendemos a fronteira como unha limitación, sino unha expansión do territorio, tanto cultural, incluso como económico e social, non? Víamos estes días en prensa os problemas que hai, enfermeiras que prestan os seus servicios no centro de saúde da Guarda que tiñan que dar a volta completa, esperar en Tui, agardar unhas colas kilométricas, levantarse 2 horas antes para chegar ao seu posto de traballo á Guarda. Víamos tamén o exemplo dos nenos de Tomiño que van ao colexio a Vilanova de Cerveira e que tamén tiñan a ponte de Goián pechada. Ás veces as decisións se toman pois sin coñecemento do territorio, sin consultar os que estamos a pé de campo e que sería moito máis sinxelo, simplemente porque son medidas moi singulares, moi chamativas, moi mediáticas, pero que manifestan un descoñecemento absoluto do territorio. A nosa reivindicación sempre foi a apertura de fronteiras, pero xa neste segundo peche se pretendeu que, ademais de solicitar a apertura de fronteiras, tivera unha compensación económica, porque está sufrindo, o territorio está sufrindo socialmente, culturalmente e, sobre todo, económicamente. Por iso traemos, ese era o noso compromiso, e, ademais dos 26 concellos de Cámara, somos os primeiros que traemos a pleno, traemos esta moción para que a corporación vote a favor dela e o que máis nos importa, se desas 200 persoas registradas en mes e medio, máis de 15 son de Salceda, pois, bueno, creo que defendemos non só os nosos veciños e veciñas, sino os de todo o territorio que están sufrindo este acto mediático que non ten ningún sentido a hora de protexernos contra a COVID, cando, como ben dice a moción, os nosos concellos xa están controlados e perimetrados. É unha cuestión de abrir fronteiras e de pôr máis controles nela, que é o que se debería facer, pero supoño que por custes ou simplemente por unha sensación de protección e mediática entre ambos os países, se optou por unha decisión que nos, alcaldes e alcaldesas, non estamos de acordo con elas. Partido Popular? Santi. Ben, logo de escoitar a intervención da señora alcaldesa, pois é pouco máis que añadir, non? Aquí directamente hai persoas afectadas, a economía, pois, lóxicamente, tamén se ve resentida e, por lo tanto, está en xogo o posto de traballo e, sobre todo, a creación de máis e mellor intercambio económico dun lado e do outro do río Miño, por lo tanto, iso afecta en consecuencia e definitivamente pois na calidad de vida dos veciños pois dun lado e do outro da raya, non? Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor e o que sí votamos de menos pois en esta cuestión, igual que en moitas outras, señora alcaldesa, que vostede non xoga o papel que debe de xogar como presidenta desta corporación, compartindo con todos os grupos, en especial con este grupo da oposición mayoritaria da corporación, en asuntos tan importantes como ese da traslado pois dos acordos, das reunións, etc., en tempo e forma. E sempre pois nos temos que enterar pois a rebufo e só cando veñen a cuestións a pleno ou de outra índole, como isto en outras moitas ocasións, non? Vostede é unha persoa que lle gusta quedar ben, pero despois, a hora de practicar o que debería practicar, que é unir a toda a corporación en cousas comuns que nos afectan a todos, e intentar mediar, intentar liderar, pois vemos que vai por libre, como fixeron na moción anterior e noutras que trouxeran a este pleno, pois intentando ou pretendendo retratar a este grupo a ver se os pillan a despiste, a ver se votan en contra ou se teñen para logo decir que estamos en contra de todo, que non apoiamos nada, en fin, a retórica de sempre. Non, a señora alcaldesa. Nós somos consecuentes e somos coherentes con a nosa votación sempre en todas as decisións. Poderemos acertar ou equivocarnos, pero lle aseguro que este grupo, dende que eu son membro del, sempre tratamos de ser coherentes con as nosas votacións e nos mantemos firmes nas votacións dende fai moitos anos en moitos asuntos porque son reiterados e na reiteración é onde se miran as persoas que son coherentes mantendo o sentido do voto e lle pido que en temas tan importantes como estes compartan con este grupo a información e o posicionamento porque seguramente poderíase facer máis
se vostede liderada esta corporación como nos merecemos e como se merecen os salcedenses. Xa digo, en defensa do interés xeral dos salcedenses. En este caso, tan importante como a mobilidade para poder ir traballar ou para poder intercambiar por mercadorías co país veciño e amigo de Portugal. Moitas gracias. De nada, Verónica. Nada, eu pouco máis que engadir tamén. A verdade é que as sinerxias que hai entre o norte de Portugal, sobre todo, e o noso concello e os concellos limítrofes, pois debemos poder seguir aproveitándoas. Efectivamente, este peche estaba afectando maioritariamente, sobre todo, a mulleres que traballaban en Portugal e que con iso tamén se veía afectada o seu tempo de conciliación, aparte de, como decía a alcaldesa, os nenos e nenas que de concellos como de Tomiño van a Portugal e para calquer outra actividade tanto económica e demais. Nós, por suposto, creo que esta moción ten toda a cabida neste pleno. Como decía a alcaldesa, ten o apoio de alcaldes e alcaldesas e de corporacións de toda a raya, co cal o noso voto vai a ser a favor. Alex, algunha cuestión? Pois eu creo que no fondo estamos de acordo. Defendemos os intereses non só dos nosos veciños, sino do territorio. Coñecémolos, sabemos cal é a realidade e tamén temos claro que isto non ten sentido. Mentras antes falábamos de outros puntos en sesión plenaria, me chegaba un comunicado precisamente da ECT que parece ser que 1 de maio abren as fronteiras. Por fin. Por lo tanto, un pasiño. Ahora queda outra parte que, dende logo, vamos a seguir reivindicando que ese apoio económico, esa compensación económica por todos estes días de peche e o que supuxo para un lado e para outro dominio. Polo tanto, procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Unanimidade. Temos outra moción que non chegou a tempo para introducila na orde do día, que esta sí que temos que votar a súa urxencia, unha moción presentada polo Partido Popular, por Primitivo González, modificación da ordenanza reguladora do imposto de vehículos para contemplar unha bonificación para os titulares de vehículos híbridos, eléctricos ou de emisión limitada de CO2. Se vos parece, votamos a súa urxencia e logo, se supera a votación, que seguro que sí, procedemos ao seu debate. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Tivo das de lectura a moción e logo debatímola. Ben, gracias, alcaldesa. O Partido Popular de Salceda eleva a pleno a seguinte moción. Modificación da ordenanza reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica para contemplar unha bonificación para os titulares de vehículos híbridos, eléctricos ou de emisións limitada de CO2. Exposición de motivos. O imposto sobre vehículos de tracción mecánica é un tributo municipal de carácter directo que grava a titularidade de vehículos de tracción mecánica nos términos establecidos nos artigos 92 e 99 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo en los establecidos nas ordenanzas de conformidade con aquel. De conformidade co disposto na normativa indicada, as ordenanzas fiscais poderán regular potestativamente sobre a cuota de imposto as seguintes bonificacións. A. Unha bonificación de ata 75% en función da clase de carburante que consuma o vehículo en razón da incidencia da combustión de dito carburante no medio ambiente. B. Unha bonificación de ata o 75% en función das características dos motores dos vehículos e a súa incidencia no medio ambiente. A actual ordenanza municipal do Concello de Salceda de Caselas non regula unha bonificación que minore a cota do imposto en virtude da incidencia da combustión ou ausencia de combustión no medio ambiente. O pasado mes de novembro, o Concello de Salceda de Caselas, mediante acordo plenario, aprobou por unanimidade o Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, PACES, que pretende a implantación dun modelo enerxético máis sostible.
Na liña deste grupo de seguir aportando ideas como se fixo na aprobación plenaria do PACES e apostando polo compromiso das administracións públicas co medio ambiente, entendemos que é preciso non demorar máis nas actuacións e que o documento non quede simplemente nunha declaración de intencións. Debe de existir dilixencia e compromiso claro por parte do Concello na implantación de medidas que axuden na diminución de emisións de CO2 á atmósfera. Polo tanto, tal como se recolle no apartado 4.5.2 de vehículos eléctricos do PACES, estimamos que se debe proceder sen máis demora á modificación da ordenanza fiscal correspondente para así bonificar os titulares do imposto de vehículos de tracción mecánica. A incidencia negativa na recadación, a noso criterio asumible, compensarase de xeito exponencial co efecto do retorno medioambiental na medida adoptada, ademais de cumprir cos compromisos adquiridos polos grupos políticos na aprobación de dito plan. Xa son moitos os concellos que sí contemplan estas reduccións impositivas para vehículos, sempre e cando se trate de vehículos híbridos, motor eléctrico-gasolina, eléctrico-diésel ou eléctrico-gas, que se trate de vehículos de motor eléctrica ou emisións nulas ou que sexan vehículos con un grado de emisións de carbono CO2 inferior a 100 gramos por kilómetro. Como exemplo destes concellos, o Concello de Vigo. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta ao Pleno da Corporación para o debate e aprobación se procede a adopción dos seguintes acordos. Aquí ven o importante. Que se inste a elaborar o informe técnico pertinente que permita modificar a ordenanza que regula o imposto de vehículos de tracción mecánica deste Concello na liña de bonificar e así minorar a cuota do imposto para aqueles titulares de vehículos eléctricos, híbridos ou de emisións inferiores a 100 gramos kilómetro debidamente homologados e acreditados. Todo ello no marco do establecido no artigo 95.6 da Lei Reguladora das Facendas Locais. Segundo punto do acordo, que se comunique dito informe aos grupos municipais da corporación para o seu coñecemento, que nos lo trasladen, por favor, se aceptan a moción. Terceiro punto, que se acorden entre os distintos grupos as porcentaxes de reducción a aplicar en virtude dos distintos tipos de vehículos susceptibles ya de bandita bonificación dentro dos límites que ofrece a normativa reguladora. E punto 4, para rematar, que o procedimento se realice coa antelación suficiente para que se poida entrar en vigor no vindeiro exercicio fiscal. Neste caso, que a modificación pois se sala no BOP pois antes do 30 de decembro do ano corriente. Gracias. Lucía. Sí, perdón. É que como me dechas gracias xa lle pasei a palabra a Lucía. Perdona, tío, tes 5 minutos para a súa defensa. Ben, traemos aquí ao Pleno unha proposta para a bonificación no imposto de rodaxe dos vehículos eléctricos, híbridos e de baixas emisións, como contei cando lin a moción. Ainda que vostedes son máis ben de gravar que de bonificar, dáselle máis para ali, creemos que será a medida proposta ben recibida por vostedes. Non quero tampouco perder a oportunidade que me dá esta moción para poder falar do PACES, Plan de Acción sobre o Clima e Enerxía Sostible. O documento PACES, o documento marco que contempla as medidas a nivel do Concello para reducción das emisións de CO2 e, con consecuencia, medidas contra o cambio climático. Este é o documento do que estou falando. Un documento, quero recordar, que os salcedenses pagaron 7.250 euros por el e ten un nivel dun traballo feito por un rapaz de primeiro de bacharelato. 31 páxinas, xa o dixe no momento da aprobación, 31 páxinas, 7.250 euros, un gol que lle meteron a vostedes, pero que van a pagar os veciños. Convido a todos os veciños que nos están escuitando e os que non, que nos soliciten, consultar o PACES para que comproben de primeira man que o que estou dicindo aquí non é que estea exagerando, é que é a realidade.
que o contido, a súa redacción e a aportación de medidas na loita contra o cambio climático, un documento que ten que ser un documento marco de inicio, corresponden cun nivel dun traballo de primeiro de bacharelato. Aproveito para dirixirme á Cámara e dicirlle que poden pedírnoslo a nós, o noso grupo, que estaremos encantados de enseñarlo. Ahora, retomando na moción, xa no momento da aprobación do PACES buscamos aportar medidas a un documento que en sí que considerábamos limitado no seu contido. Aprobouse en novembro e dende entón non se trouxo, que me coste, ao peor podeme equivocar, a este pleno ningunha medida, ningunha iniciativa por parte do Goberno para incentivar a reducción de emisións de efecto invernadoiro. Oxalá que este grupo o levar a iniciativa, nos o levar a iniciativa con esta proposta de bonificar os vehículos eléctricos, lles sirva de revulsivo e desperten do seu letargo. E no próximo pleno nos sorprendan cunha batería de medidas en beneficio do medio ambiente. Sería bo para todos. Centrándonos na moción, no texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, no artigo 95.6, contempla a posibilidade desta bonificación, tal como xa lles dixen, dependendo da emisión da enerxía coa que se desplace o vehículo e o seu nivel de emisións. Isto que nos lle propomos nesta moción é tan simple como transpor estas directrices contempladas no artigo 95.6 á ordenanza municipal coa folla de ruta que lle plantexamos tal cual nesta moción. Por suposto, que se quere modificar ou aportar o que estimen oportuno a proposta que este grupo lles presenta, estamos por aquí para escoitalos. Moitas gracias. Lucía, agora sí. Non fai falta que rime moito. Bueno, pois eu creo que nesta cuarta moción creo que tampouco vai haber problema e que se aprobará. Efectivamente, despois de aprobar o PACES e seguindo esas directrices e, ademais, como ben dices, é responsabilidade e obriga das persoas que estamos á frente das administracións públicas fomentar e coidar o medio ambiente. E, seguindo esas líneas, espero sorprenderte, o expediente xa está aberto, o expediente de modificación da ordenanza é o expediente 2843/2020 e o abrimos a finais de decembro, a finais de ano, e nel xa cargamos a proposta de ordenanza. Ben é certo que en intervención sempre xurden asuntos que teñen máis prioridade que iso e xa sabíamos que non iba a entrar en vigor para este ano 2021 porque estábamos en decembro e se foi quedando. Estamos de acordo no fondo, non sei se exactamente no contido, pero, bueno, como estabas dicindo, compañeiro Tibo, tampouco é que sea estricto, entendo. Ahora che vou explicar a nosa intención o que tiñamos en mente e non sei se coincide un pouco co que vos solicitabades. Seguindo un pouco tamén as directrices do oral que nos ten pedido os concellos que no momento que vayamos modificando ordenanzas que non nos tiñamos só a facer a modificación da ordenanza, sino que non engadamos só o punto que se modifica, sino que fagamos reformulación da ordenanza completa, porque, bueno, é un problema que vamos tendo todos os concellos. Temos ordenanzas antigas, imos facendo modificacións e se nos quedan soltas as modificacións, entón, bueno, pois, dende oral nos deron aos concellos todos unhas ordenanzas tipo e a partir de aí cada concello, evidentemente, que aplique as bonificacións que considere, que estime oportunas e nesa línea estábamos traballando. A nosa intención a hora de facer as bonificacións era partindo do distintivo ambiental que se pon o coche, eco, cero, e, bueno, entendemos que non se pode bonificar do mesmo xeito un distintivo eco que un distintivo cero, porque o nivel de contaminación non é o mesmo. Entón, bueno, a proposta que tiñamos, que non está informada, como digo, porque, bueno, sempre iban xurdindo outras cuestións, pero que agora, unha vez que sacamos o REC, o orzamento, a modificación, as bases
da economía do Concello, estamos en disposición de dedicarnos á modificación de ordenanza, que non só esa, ademais temos en mente máis modificacións de ordenanzas fiscais, porque é certo que todas están bastante antigas. A idea era unha bonificación de ata o 75%, que é o que permite que o que marca nos de etiqueta ambiental cero, e unha bonificación tamén do 75, pero reducida no tempo, pois o primeiro ano de matriculación ou os 2 primeiros anos para os de etiqueta eco. Porque, bueno, ao final, calquera coche novo prácticamente que se compre ten etiqueta ambiental eco e, bueno, o nivel de contaminación é evidentemente distinto. Entón, por aí van os tiros. Se vos parece, se estades de acordo, nos continuamos co expediente, informámolo e vos damos traslado, e, se non, se queredes, ceñímonos ao que tedes aquí para informarlo deste xeito. Si é certo que tamén habría que facer unha previsión de que impacto económico pode ter, que está sin facer tamén, pero, bueno, entendemos tamén que non é exagerado o impacto negativo que pode ter. Ojalá o fora, porque isto significaría que a adquisición de vehículos eléctricos está en auge, pero, bueno, o certo é que é limitada. Entón, bueno, pois por aí un pouco vai a línea de traballo que tiñamos enfocada. Gracias, Verónica. Rubén. Hola, boas, outra vez. Nada, como explicou a compañeira Lucía, sí que é verdad que o informe que está despedindo que se elabore xa está en estudio no departamento correspondente e no que atinxe xa directamente pois as medidas a tomar no desenrolo do Paces, decirche a ti e aos veciños que en novembro, cando viñemos a coller e trouxemos a pleno o pacto de alcaldes, o que aprobábamos ese día era a subvención que nos otorgaba a Xunta, que tiñamos desde o momento que nos adherimos ao pacto das alcaldías 2 anos para coller e desenrolar un documento vivo que ven sendo este plan de acción contra o clima e enerxía sostible. Polo canto, tiñamos hasta febreiro deste ano e calquer veciño ou persona do goberno ou da oposición pode entrar na página do Pacto de Alcaldías, que é onde está desenrolado, realmente é público e pode visitalo calquera ali, e pode miralo, e xa miraría como xa pasou de 31 a 79 páxinas, que xa ten un estudio moito máis profundo dos riscos que ten a zona onde vivimos, e unha serie de medidas que vamos a desenrolar, nas cales está pois esta reducción do imposto, bonificacións, e algunhas outras áreas como que xa están tomadas decisións, como proxectos de peatonalización ou algunhas outras líneas marcadas que se van a desenrolar no ano xa 2021 no que estamos. Polo tanto, é fácil coller a información, non fai falta coller e expresarlle a nadie. Si que o mellor falta información de coller e decir onde está, non che digo que non. Está claro que hai pouca comunicación entre o Goberno e a oposición. A ver, pero evidente, alégrome, a ver, vaya por diante que alégrome que hayan iniciado ese expediente, pero resulta que todo o que propomos está iniciado. A ver se me entenden. Pero nos alegrámonos porque beneficioso. Está claro, Lucía, que sen problema podemos chegar a un acordo, se está de feito. Creo que aquí comento vos que podíamos negociar, valorar entre todos a posible bonificación a acadar. Por lo tanto, tamén deixámoslo de certa maneira un pouco aberto para que todos votemos a favor, por decirlo de alguma maneira. De feito, creo que, Lucía, que se estuvera na túa man patar temas como pexón, posiblemente Salceda tería un pexón, porque eres dialogante bueno, creo que se podría chegar a acordos. Nada máis, pola nosa parte, deixámolo como dixo Lucía, e aprobámoslo, se vos parece. Gracias. Vale, Lucía. Eu iba a comentar que había outra proposta de moción do BNG precisamente na mesma línea, pero dío ti, si queres. Sí, veña, adiante.
Solo era decirche que non minto, que podeche parecer curioso, que xusto, pero ten un número, está aberto e está cargado dentro a proposta que non está informada, pero está a proposta cargada. E que sí, que xa hubo peticións tamén do BNG para este tipo de iniciativas e estamos de acordo, claro que estamos de acordo con ela. Votamos entón esta moción do Partido Popular. Votos a favor da mesma, unanimidade. E agardo que vos teñamos máis informados, porque eu creo que o que pretendías era por en común debatir e traela consensuada a esta sesión plenaria. Bueno, pois a medida que vayamos avanzando, pois che iremos dando traslado do que se vaya tendo. Pois rematada esta parte a parte resolutiva do Pleno, pasamos á actividade de control. Hai dúas de acción de contas. A primeira dela, no punto 11, de acción de conta de decretos dende o número 2021-0256 do 22 de febreiro ata o número 2021-0507 do 24 de abril, e no punto 12, de acción de contas de resolución de subvencións outorgadas con cargo ao Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Algúnha cuestión? Seguimos, pois, no apartado C, rogos e preguntas. Hai 4 rogos, 2 deles que si nos deu tempo a introducir na orde do día e outros 2 que non deu tempo, pero, bueno, en todo caso que imos permitir a súa lectura. O primeiro deles, o no punto 13, rogo reparación e asfaltado de viais do barrio de Outeiro. Partido Popular, se queredes darlle lectura ou falar delo. Nada, doulle a lectura rapidamente. É un rogo que non é a primeira vez que presentamos, pero debido ás demandas dos veciños do barrio de Outeiro, da parroquia de San Xurxo, volvemos a poñer en valor para que se teña en conta. Expoño, como xa indicamos noutras ocasións, as estradas e viais de algúns puntos da parroquia de San Xurxo atópanse nun estado lamentável para a circulación. Non é novo que a situación da estrada do barrio de Outeiro leva anos necesitando melloras considerables e actualmente é urxente que se reparen máis en profundidade certos treitos e se asfalte toda a subida desde a estrada provincial. Unha obra máis que necesaria e beneficiosa para a veciñanza do barrio de Outeiro e toda a veciñanza en xeral que circula por este vial. Por todo exposto anteriormente, rogo levar a cabo unha obra de reparación e asfaltado nos treitos da estrada do barrio de Outeiro, parroquia de San Xurxo, cuxo estado actual mostramos nas imaxes que adxuntamos a través do rogo, que a verdade son bastante lamentables. Este un. Gracias. Sabedes que os rogos non se votan, pero sí que se pode facer un pequeniño debate, se non nos alongamos perfecto, se algún concelleiro da área quere respostar, neste caso Miguel. Sí, perdón. Ahora, sí, o que dice a alcaldesa, normalmente os rogos non se debaten, pero, bueno, neste caso é unha petición que traedes aquí e que xa nos fixo chegar outra xente da lei do barrio de Outeiro. Non é certo o que estás a decir, Ana Cristina, de que en San Xurxo non se leva asfaltado nada. Se mentira, podes enumerar todos os asfaltados que teño feito últimamente en San Xurxo, son moitísimos, incluído, perdona un momentiño, incluído un no barrio de Outeiro. Sabes que no barrio de Outeiro hai dúas subidas, a da marxen dereita, que máis dá contra Picoña, contra Condide, xa foi asfaltada completamente, e agora temos un proxecto para asfaltar a segunda subida ao barrio de Outeiro, que é pola fonte, hasta o final donde era o antigo depósito das aguas do barrio de Outeiro, hasta o final das casas. Ese proxecto está valorado xa, son 25.000 euros aproximadamente. O que vamos a facer agora, que aparte do que xa se fixo na Mariña, no cruce de Bouzavedra Mariña, todas estas pequenas actuacións que se van levando na reparación onde está máis deteriorado o asfalto, esa parte que eu, polas fotos que son, a verdade que non se aprecia moi ben as fotos onde é, pero supóñome que entre as casas onde desemboca cada estrada a cada diputación, supóñome que é aí, non? Pero viaje desde abaixo, desde a estrada provincial, hasta arriba de todo.
Supoño que falas da zona esa en donde está a Marquesina, na carretera da Diputación, a subidiñas. Eu supoño que te refires a iso. Aí, efectivamente, aí vais a efectuar unha reparación, sobre todo nesa parte máis estreita, que é onde me supoño que son esas fotos que non se aprecia. Que non se apreciaba moi ben. Vale, gracias. Que esa parte está moi deteriorada e necesita un arranxo. A prioridade ao inicio da legislatura foi darlle remate ao camiño da procesión, foron aproximadamente 40.000 euros, na Mariña tamén houve unha pequena actuación e a do Outeiro no Plan Concellos 21.600. Sabemos que a necesidade é moitísima, ainda outro día estábamos con Noelia e a carretera do Loureiro que ten unha necesidade brutal, coñecémola, pero bueno, os recursos son limitados, hai que repartilos e somos conscientes de que esa estrada necesita ser mellorada. En todo caso, recollemos o rogo e trataremos de atendelo tan pronto poidamos ter financiación para realizar esa obra. O segundo dos rogos, punto 14, protocolo uso vestiarios e zonas de duchas nas instalacións deportivas do Caselas Fútbol Club. Presentáchela a ti, ademais, Ana Cristina. Adiante. Dou lectura. A propia directiva e os xogadores do Caselas Fútbol Club manifestaron a súa vontade e necesidade de usar os vestiarios e especialmente as zonas de ducha no campo da Gándara, medida non autorizada a nivel municipal. As zonas de ducha tamén poden ser utilizadas e así o marca a guía de medidas preventivas fronte á COVID-19 de aplicación ao deporte galego, cumprindo uns protocolos específicos cunha ocupación de ata o 30% de capacidade máxima permitida e procedendo a limpeza e desinfección despois de cada uso. Ademais, deberán realizarse tarefas de ventilación nesta zona durante un mínimo de 30 minutos ao inicio e ao remate de cada xornada. Neste caso, os equipos do mesmo grupo aos que se atopa o Caselas Fútbol Club si permiten o uso dos vestiarios e zonas de ducha, polo que consideramos importante o diálogo e a cooperación neste asunto entre o representante de Deporte Municipal e a directiva do equipo ante esta situación e levar a cabo a elaboración urxente dun protocolo que permita o uso destas zonas coas indicacións, por exemplo, que expoñemos. Por todo exposto anteriormente, rogo elaborar conxuntamente un protocolo, e recalco conxuntamente, que permita o uso de vestiarios e zonas de ducha nas instalacións deportivas do Caselas Fútbol Club Campo de Gándara, respetando todas as medidas preventivas para facer fronte ao risco de contagio pola COVID-19. Gracias, Ana Cristina. Rubén, concelleiro de Deportes. Ahora vai. Hola, nada. Aclarar que a decisión foi tomada en conxunto desde o primeiro momento pola directiva e o representante de deporte deste Concello. Ambas as dúas partes estábamos de acordo en non usar a zona das duchas dos vestuarios, polo tanto, desde o primeiro momento, desde que iniciaron a competición, sabían que non iban a poder usar as duchas e despois, cando no 18 de marzo cambiaron unha guía simplificada, como ti dices, do deporte galego, as medidas, a decisión seguiu sendo a mesma da directiva e do concelleiro de deportes deste Concello para non usar as duchas. Sí que é verdade que están usando os vestuarios para cambiarse, respetando ese 30% e todo iso. Correcto. A decisión tómase sen ánimo nada máis que de precaución en materia sanitaria e para evitar os riscos de contagio de COVID, nada máis. En todo momento se toma a decisión estando de mutuo acordo a directiva e o concelleiro de deportes, polo que a exposición, por iso quero aclarar, deste rogo pon que a propia directiva e os xogadores e a propia directiva é a que toma a decisión comigo, entón non entendo moi ben esta exposición. A propia directiva, son varios a directiva, non os xogadores, igual que o corpo técnico, é dicir, de 22 xogadores, aproximadamente 20, a igual que os técnicos, están a favor de que se usen as duchas, é unha medida que nos levan reclamando a nós, a igual que lle reclamaron aos demais voceiros dos grupos políticos, estamos ao tanto de que a reclamación se fixo chegar aos tres voceiros, tanto a Santi como a Loli como a Verónica, eles achegáronse a nós e nós o único que facemos é non son a voceira, pero sí que mo fixeron chegar.
intentaron chegar a nós unha demanda que consideran necesaria e urxente, xa que son o único club que non permite o uso das zonas de ducha, e nós simplemente non pretendemos convertir isto en nada político, simplemente intentar mellorar a situación que está vivindo deportivamente o club, nada máis. Ainda non lle collei un tranquillo. A propia directiva e o presidente son os que firman un documento comigo de que están de acordo en coller e non usar esa zona das duchas dos vestuarios. E a propia directiva é a que ellos pon aos seus xogadores. Os xogadores non son os que mandan no club, é a directiva. E ríxense por unhas normas que lle marca a directiva. Non hai máis discusión. Se o propio presidente firma un documento no cal está de acordo, tomamos de acordo o Conselleiro de Deportes e a directiva e firma o presidente de que queren coller e non tomar os riscos por materia sanitaria de usar as duchas, os xogadores non entendo cal é a discusión. Bueno, xa creo que xa está falado as dúas partes. Eu creo que non hai discusión, é un rogo que ao final aceptamos e creo que precisamente co afán de non politizar un tema que no único que pretendemos é buscar solucións, o rogo que pide diálogo e colaboración e dende logo este goberno vai ofrecer diálogo e colaboración. Como alcaldesa recollo este rogo e nos reuniremos con todas as partes implicadas, ou seja, directiva, xogadores e corpo técnico. Diálogo e colaboración dende o goberno sempre. Hai máis rogos, estes sí que non entraron para formar parte da orde do día, pero podedes darlle lectura. Foron os dous presentados por Noelia. Adiante, Noelia. Perdón. A estas horas un xa... Interveño un pouco, ainda non o teño. Ben, vale, dou... algún en prioridade, Loli, queres que faga primeiro? Vale, vou co do asfaltado da aula do CRA, vale? Ben, procede a lectura. O tramo da estrada para acceder á aula unitaria da Picoña do CRA Raíña Aragonta presenta un importante deterioro, así como a zona na que docentes e nais de pais empregan para estacionar os seus vehículos, que é diante da antiga casa do mestre. Ambas as zonas contan con significativos buratos, que se fan máis grandes na zona de aparcadoiro xa que non está asfaltada, consta de terra, e as choivas ocasionaron espacios nos que os vehículos se ven danados, polo que disminuye deste xeito a zona de estacionamento. Por todo exposto anteriormente, rogo asfaltar e ampliar na medida do posible o tramo de acceso á aula, así como o asfaltado da zona de aparcadoiro diante da antiga casa do mestre. Dalle lectura o seguinte, si queres, Noelia. Foi a primeira, ben, a obra que empezastes este martes no barrio de Loureiro, na baixada da Pozo do Cabalo, polo barrio de Loureiro, na parroquia de Picoña, esta estrada viuse afectada e deteriorada, sobre todo, xa o falei con vos outro día, pola baixada de transporte pesado de madeira, que aumentou o seu tránsito a raíz do desafortunado incendio acometido en outubro de 2017. O seu estado xa non era bo, mais este infortunio fixo que o asfalto rompese creando así buratos, que todos vístedes, e tramos de total desgaste, facendo que os veciños da zona se viran afectados pola mesma. Ademais, por mor da COVID-19 e a necesidade da xente para buscar lugares abertos, lonxe de aglomeracións, fixo que este tramo vise incrementado o seu tránsito considerablemente, sobre todo na fin de semana. Con anterioridade, este grupo xa presentou un rogo pedindo o seu asfaltado completo, e esta semana acometeu o seu asfaltado de un tramo de aproximadamente 40 metros. Entón, por todo exposto anteriormente, rogo continuar co asfaltado deste tramo, alo menos ata a parada de autobús, que tamén está moi deteriorada, e rematar o traballo mellorando na medida do posible as entradas das vivendas que se ven afectadas, porque a primeira vivenda donde empezastedes non se lle
non se lle fixo como un acceso, abaixo nas que seguistedes, sí, entón eu fago vir o rogo. Vale. Gracias. Este foi un rogo que vivimos en vivo e en directo, efectivamente. Sí, estábamos ali ca empresa que está asfaltando. Isto sabes que estes pequenos tramos de asfaltados que facemos van con fondos propios do Concello, porque non nos metemos en ninguna subvención, para facer o asfaltado completo desa estrada, que non sei o percorrido exacto, pero é bastante longo, desde a Poza do Cabalo, que estamos en Monte Comunal, hasta onde empeza o que é o vial municipal propiamente dito, e dai hasta o cruce de Loureiro, que dices tío dos autobuses, non? É un tramo considerable, fai falta un proxecto de metelo no plan concellos, que son as únicas subvencións que dan cabida para este tipo de asfaltados, para este tipo de obras. O plan concellos, claro, dá po que dá, pois que 486.000 euros de inversión para todo o ano en obras, pois dan po que dá. E non se pode meter todo tampouco en asfaltos, que tamén hai que arreglar tellados do torrón, piscinas, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, meteremos eso, esa obra está sin valorar ao completo aínda, pero meterémola en valoración e meterase nun plan concellos en canto sea posible. Ahora mesmo o que estamos facendo é remendar, asfaltar a todo ancho os tramos máis deteriorados, que era a rampa ali ao pasar as vosas vivendas hacia arriba. En cuanto ao segundo, o da escola, o acceso á escola de Picoña, do CRA, sí, é un tramo moi pequeniño, un tramo moi corto. Nos incluso, un tempo non se consideraba nin que era bo nin asfaltar aquilo. Sabes que tiramos a parte frontal da escola da marxen dereita da vivenda do Español, tirámola para facer ali unha especie de aparcamentiño con xabre, claro, eso vai se deteriorando co tempo e agora efectivamente pois habrá que darlle un xeitiño á zona. Eu, se me permites, Loli, solo un minutiño, porque polas horas que son xa moi tarde. Quería felicitar hoxe a un dos concelleiros da oposición, Primitivo, que sempre é o meu contrincante en temas de obras e tal. Quería felicitalo polo botono que tuvo hoxe nas súas intervencións, incluso un pouco humorístico, un pouco mentireiriño, pero bueno, un pouco humorístico. Humorístico, hasta estuveche simpático hoxe. A ver se ustedes, compañeiros, aprenden a descongestionarse un pouquiño e tómano con un pouquiño máis de sentido de humor como tomaches ti. Douchas gracias. Permitido, sí, non? Ai, perdón. Vale. No tramo de Loureiro eu non decía desde arriba, non decía desde a Pozo do Cabalo. Eu dixen que era o tramo que ven desde a Pozo do Cabalo. O que pasa que, a ver, si chama a atención que eu non son daquela vivenda, ainda que pensárades, pero chama a atención que xusto empezar a desasfaltar donde termina a propiedade dun familiar con un tramo tan pequeno que son 36 metros, ben que lle pides asfaltar, que ben mirastedes que estaba totalmente desastroso. Sí, era a parte máis deteriorada, entón eu penso que por 30 metros cuadrados máis 30 metros máis menos de asfaltado tampouco era a grande pérdida, no? Pero sí que chamou a atención a xente, eu veño aquí e trasládovolo. Vale, Noelia, bueno, nós xa te explicamos ali que efectivamente aquilo necesitaba un proxecto integral de arriba a baixo e ben biches o fresado que chegaba donde chegaba. É certo que a veces, mira, é que faz as cousas sin ninguna mala intención. Bueno, se queren pensar iso que o fagan, recoñecemos que esa estrada necesita un tratamento integral de arriba a baixo e reparouse aquela zona máis danada que ademais non só polas choivas, o paso do rally, bueno, é unha zona que sufriu bastante e se lle deu un remendiño, pero sí necesita unha actuación máis importante. Tivo. Dos robos orales. Ah, sí. Ai, perdón. Simplemente dous rogos que me conta hoxe. Bueno, os plenos que están colgados na páxina web do Concello só chegan hasta as actas hasta xaneiro do ano 20. Entendedesmo que... Sí, están sin actualizar. Están sin actualizar.
Entón, o rogo sería, pois, se podedes, pois, actualizalo. E despois, Miguel, gracias polo tono, solo un rogo. Digoche, antes de vir para aquí, ao lado do querosene, onde está na rúa Joaquín Fernández Sastelo, estades colocando ali para unha sardineira, imagínome. Sí. Sí. Bueno, eu, para min, apreciei pois un certo risco que colocaron un cono, vale, no centro do que serían a estrutura metálica que colocaron e que deixaron 4 espárragos en cada lado sen ningún tipo de protección. A ver, non ten por que pasar nada, pero existe uns que lle chaman setas nas obras que posiblemente llos acabarán roubando pola gracia ou polo que sea, pero entendemos que non está o debidamente protegido. Sí, advertiremos a empresa, Tigo, porque non deberá quedar así. Rematamos entón os rogos, ao final casi chegamos ás 12, pero non son as 12:12. Eu dou vos quenda para preguntas, xa que la vez que nos alongamos ata unha non vos din, pero non me gustaría repetilo. Se queredes realizar as preguntas, realizadas, e se non, pasádesnolas por escrito ou as tratamos no vindeiro pleno. O que teñades a ben. Aquel día sí considerei que deberamos prescindir das preguntas porque era 1 da mañá. Hoxe non chegamos ás 12, son as 12:13. Perdón, non chegamos a 1 e xa nos pasamos a 12, que era o obxectivo. Preguntas. Adiante. Eu teño unha na máis. Na rúa Marte de Sobredo, ao final da rúa Marte de Sobredo, existe unha saída, un tubo, debe ser de pluviales, me imagino. Está roto. Ben, pois nos consta que hai queixas de veciños porque dito tubo saída pois impide o acceso aos montes. Entonces, os montes que se sirven por ali, por aquel camiño. Entonces, que solución se vai a dar? Hai que cambiar o tubo. De feito, a min tamén mo trasladaron. Custoume atopalo, porque está no medio do toxo e non o daba atopado, pero finalmente o atopei e vin que está roto, habrá que cambialo. Ai. Non me refiero a cambialo, senón habrá que cambialo, non reparalo, habrá que cambialo de sitio, porque están pidindo o acceso aos montes que se ven por ali. Se lle damos continuidade, o acceso aos montes se pode pasar igual. Vai-se dar continuidade? Home, ten que darse, e senón non poden pasar. Listo. Tigo. Perdón. No pleno de decembro instamos a Diputación, creo recordar, sobre o tema dos bordillos do carril bici. Bueno, esta pregunta ven porque na Veiga do Louro tamén había un carril bici que estaba delimitado cuns bordillos, bueno, idénticos. E ahora mismo estáse producindo o levantamento dese bordillo. Por lo tanto, o Concello de Tui tamén era consciente de que iso non era un bo sistema delimitador dun carril bici. Eu pregúntolles, que xestións fixeron ou como está o tema que aprobamos en decembro ao respecto da retirada do bordillo do carril bici? Rubén, queres respostar ou respostolles eu? As xestións se trasladar, a moción sempre e os acordos se trasladan. É certo que dices de tuitivo, pero forman parte dun plan específico do Concello, non é que estuveran en... Podría gustarlles máis ou menos o carril que tiñan, pero en ningún momento manifestaron ou que eu teña coñecemento de disconformidade co carril. Simplemente se trata de mellorar aquel espacio e acaban de empezar a obra. Creo que está ademais dentro do plan Concellos esa obra. Seguramente quedará moi chula e cando nos poidamos e teñamos financiación trataremos de mellorar tamén ese carril bici. Pero a pregunta non abro o micro xa. A pregunta é, simplemente se trasladou a Diputación e a Diputación non contestou a día de hoxe. Non
non temos resposta a día de hoxe. Non é só unha cuestión de escoitar, é que queda grabado en acta. Iso é importante. Sí. Perdón. Martín. No, só unha puntualización. No caso de Tui, a carretera da Beixa de Louro, estamos falando dun ámbito municipal. No caso de aquí de Salceda, estamos nunha estrada da Diputación Provincial. Eles ali poden actuar aprobando simplemente no Concello. Nós non podemos facelo porque temos que contar ca Diputación. Sí, se eu non digo efectivamente aquela zona a titularidade municipal, aquí, precisamente por iso estou a Diputación. Eu o único que preguntaba, que agora xa me matizou a alcaldesa, é que no seu momento se lle trasladou a Diputación, pero a data de hoxe non hai contestación por parte da Diputación, e iso o que me quere transmitir. Entón eu, pois, bueno, os rogos xa acabaron, estamos na sección de preguntas, pero recordolles se lle poden insistir que foi un acordo plenario e creo que merece a pena recordarlo. Algúnha pregunta máis? Ben, iba a fazer un rogo máis, pero xa terminamos os 6, xa non podemos fazer máis rogos. Era que reconsideraran a posibilidade de cambiar este equipo de megafonía dados os problemas que está dando. Me refiero cada vez que temos que darlle, pois, oye, se supoño que estaba en garantía, por tanto, botelle un ollo e vexan se realmente... Eu creo que igual tamén é un problema noso, Santi. Eu fagome responsable que a esta hora igual non lle dou o botón ca mesma enerxía que as 8:30, seguro. Bromas aparte, señora alcaldesa, vemos que sempre nos pasa a todos, o sea, non é un tema puntual, eu digo con toda a seriedade, é dicir, oiga, está fallando, entón, vexen vostedes se é pertinente seguir co mismo equipo, si non, porque ao final deste pagámoslo todos, verdad? Entón, polo tanto, eso. No, quería facelo, pero, bueno, sí. Sí, adiante. Vale, nada, este novo sistema que se puxo porque o anterior sistema había un problemiña que era, bueno, ca nova distancia COVID os concelleiros estamos moito máis distanciados. Polo tanto, o anterior equipo iba por cable e os cables non chegaban hasta o fondo de todo. De feito, hubo problemas en algún pleno, tanto con concelleiros do PSOE como do Partido Popular, que cando collendo o micrófono rompeulle, bueno, o cable desconectouse. Hasta 3 ou 4 veces se pediron cables para ese equipo era antigo, xa estaba descatalogado, e viñeron os cables e non se pudieron utilizar. Por lo tanto, decidiuse optar por un sistema inalámbrico. Revisaremos o equipo, pero, bueno, sí que creo que falla de costume, levamos moitos anos co outro equipo, pero non creo que sea problema do equipo. Eu quería outros que era eses de que cando se acaba o tempo baixan, pero deses non había. O orzamento non daba peso. Bueno, gracias a todos e a todas pola paciencia. Perdón, pensei que era o último, como dixeras. A ver, se o problema non é o inalámbrico, o problema é o botón, que temos ese problema, pero, bueno, eu deixo aí, o sea, que pasa nada. No, o problema non é o inalámbrico, Alex, o problema é o botón a pulsar, porque funciona ben, é dicir, escuítase ben, o tema é a hora de pulsar, e todos temos ese problema, non é eu nin en compañeros, somos todos. Entón, o problema é o sistema que ten de botón, non é que funcione mal por sí a megafonía, a ver se me explico. Perfecto. Ben, a pregunta é, sí que é un tema importante tamén, como outros que si faláramos aquí, se ten o Goberno previsto traer a este pleno, a través, lóxicamente, da aprobación inicial por decreto da alcaldía ou comisión de Goberno, pois a licitación para a redacción do plan xeral tan necesario para o noso Concello. Se ten algún plazo previsto e se é así, pois que nos lo trasladen. Gracias. Plazo para a licitación previsto non temos, si é verdade que empezamos a facer os primeiros contactos e demais. Unha cousa si é a realidade é que non hai moitas empresas agora mesmo, sabedes que a que redactou o plan
está pechada, e como elas lle pasou a un montón delas e quedan moi poucos profesionais e empresas dedicadas a isto porque os planos non saían, había a primeira aprobación, despois tal, e non saían, bueno, sí que comenzamos a traballar na procura de empezar a tocar o tema, pero é verdade que moito avanzado non hai pola realidade tamén das circunstancias que se nos deron. A idea é iso, a idea é dende logo non vamos ter plan xeral, non sei que non comentaba por aí nesta legislatura, todos sabemos que un plan xeral non se aproba nin en 2 anos nin en 4, intentaremos comenzar cos traballos e intentaremos polo menos traer a esta mesa algo no que as posibilidades dependen sobre todo porque bueno, queremos un plan con participación veciñal e agora mesmo tamén está complexa, pero dende logo empezaremos con iso. Pois nada, veciños, veciñas, compañeiros, compañeiras e Berta, secretaria, gracias pola paciencia. E Pablo, que me esquecía de ti, damos por rematada esta sesión plenaria.